Ben, benvidas, benvidos. Estamos no segundo día destas xornadas da Axenda 2030, o papel da muller na administración pública do futuro. A todos aqueles que recuncades, que estivestedes o xoves pasado, espero que disfrutarades tanto como a nós da presentación, do debate e sobre todo das ideas que xurdiron ao longo de toda a xornada. E hoxe parece que seguiremos nese nivel de interese e de tensión, porque as nosas poñentes están no máximo nivel dos temas nos que nos veñen a falar. Lembraredes que a semana pasada dicíamos que adoptamos xa como noso o lema de estamos e que se nos vexa, e sobre todo puxemos enriba da mesa datos, non, que confirman que xornadas como estas son necesarias, seguen a ser necesarias e, sobre todo, eses vínculos, esas redes que as mulleres podemos facer en tantos eidos da vida económica, política e social seguen a ser necesarios. Hoxe imos a abordar dous temas de máximo interese. O primeiro deles, comenzábamos dicindo a semana pasada que toca un dos eixos transversais dos 17 ODS, que é o número 5, esa igualdade das mulleres e sobre todo o empoderamento das mulleres e das nenas, con expertas en ámbitos diversos da administración pública. Comezaremos cunha mesa moderada pola valedora do pobo, a señora María Dolores Fernández Galiño, que estará acompañada con tres ponentes referentes: Ana José Varela, que é directora financieira de Orzamentos do OCDE, Concepción Campos Acuña, presidenta da Asociación de Mujeres en el Sector Público, e Margarita Parajo Calvo, titular da Asesoría Xurídica do Concello de Vigo. A continuación faremos un descanso, como a semana pasada, de media hora aproximadamente, e retomamos ás 11:30 cunha mesa que modera a directora destas xornadas, María Xosé Rodríguez Galdo, na que participarán Ana Oregui, que é concelleira delegada do Departamento de Territorio e Acción polo Clima de Vitoria-Gasteiz, Amalia López Acera, xornalista especialista en comunicación e redes sociais da Administración Pública, e Inmaculada Viña Carregal, interventora da Administración Local e directora do Oral da Deputación de Pontevedra. Como poden ver, dúas mesas de máximo interese, dous temas de máxima relevancia e catro obxectivos de desenvolvemento sostible, o 5, o 10, o 11 e o 13, que van a estar pivotando ao longo de toda esta mañá nesta sala e con vostedes online. Pero non podemos esquecernos de que temos unha apertura desta xornada esta mañá na que estamos acompañados pola directora das xornadas, María Xosé, pola presidenta da Deputación de Pontevedra, Carmela Silva, e pola vicepresidenta cuarta e ministra para a Transición Ecolóxica e o Reto Demográfico, Teresa Ribera Rodríguez. Porén, non vou a roubar máis tempo ás nosas poñentes, pásolle a palabra á directora da xornada, María Xosé Rodríguez Galdo. Simplemente unhas palabras de benvida. Coidamos que a xornada de hoxe teña o nivel acadado en anterior, e a verdad que nos sirva para reflexionar, como dixa o título das xornadas, que di o papel das mulleres na administración pública do futuro, un futuro que construímos agora mesmo, non é un futuro a longo prazo, senón é un agora, simplemente que non é mirar para atrás, sino mirar ahora mesmo e para diante. E o tema do liderato que realmente se está repetindo continuamente en todas as ponencias, e esperemos que ao final podamos facer como unha reflexión, unha parte xa se pode facer aquí, se irá facendo sobre o que realmente representa ese liderato en todo ese cambio, en todo de lograr unha sociedade máis sostible, máis inclusiva, máis igualitaria realmente, non? Non vou falar máis porque agora vai falar a presidenta e logo temos que deixar paso con moitísimo gusto á ministra, Teresa Ribera. Agradecer evidentemente que se podan realizar estas xornadas, que sería imposible sin a preocupación polos temas e o constante apoio e a recepción que temos por parte da Deputación e que personalizou na súa presidenta, lóxicamente. E. Nada máis, porque me toca falar logo, entonces tampouco é cuestión de cansar o personal. Bueno. Bo día a todas e a todos. A semana pasada tivemos unha potentísima xornada que tuvo moito seguimento, onde compartimos ideas, coñecemento e propostas de cara a construir un mundo que cumpla cos obxectivos da Axenda 2030, onde as mulleres temos que xogar un importante papel, porque non haberá esa modificación, ese cambio de paradigma económico, social, político, medioambiental, se a metade da poboación non estamos plenamente integradas e participando activamente nese cambio de paradigma. Nada se cumplirá da Axenda 2030 se non se cumple o obxectivo número 5, que é a igualdade entre mulleres e homes. Calquera o pode entender, verdade? Se a metade do mundo non está implementado nos 17 obxectivos, pois non se vai a cumplir ningún. O vai a explicar moi ben a que foi vicepresidenta do Goberno, agora presidenta do Consello de Estado, María Teresa Fernández da Vega. Bueno, eu sei que este xoves vai quedar, igual que quedou o pasado, escrito nas mellores páxinas da Deputación de Pontevedra e da Universidade de Santiago de Compostela, con estas dúas grandes lideresas, que son María Cadaval e que é María Xosé Rodríguez Galdo, dúas mulleres empoderadas, potentes, con moito coñecemento, que dende a universidade están sendo capaces de implementar moitas accións para mellorar o mundo, o cercano e o global. Porque hoxe temos mulleres potentísimas, mulleres que non solamente ocupan altos cargos, sino mulleres que coa súa acción transforman o servicio público, o melloran. Con moitas delas tive o orgullo, o honor e a sorte de poder traballar con Concepción Campos, presidenta da Asociación de Mulleres no Sector Público, e Margarita Parajo. Grazas a elas, pois, cometín moitos menos erros des que os que podería cometer, porque certamente a xente que estamos na política non temos por que saber de todo, non somos técnicas e técnicos, somos axentes do cambio, da transformación, de que as nosas políticas modifiquen e melloren a vida da xente. E elas son grandes impulsoras de un cambio no servicio público que sexa transparente, que teña todas as garantías, que teña todos os controis, mulleres formadísimas con un enorme contido. E que decir da nosa directora do Oral, de Inmaculada. Realmente, gracias a ela, pois cada día se mellora a xestión. Por lo tanto, non só son mulleres moi potentes, con moito coñecemento, sino que son mulleres que coa súa acción melloran a administración pública. E se pasa de falar de funcionariado a falar de servicio público, servidoras e servidores públicos. Así que o nivelazo vai a ser increíble esta mañán tamén. Imos aprender moitísimo. E xunto a elas, Ana José Varela, directora financiera de Orzamentos da OCDE, a quen lle agradezo moitísimo que se vaya a conectar telemáticamente. Estivemos falando por WhatsApp. Pois hoxe comenzou a mañán facendo o que fan as mulleres, non? Tendo que cuidar a persoas, pero está aquí agora con nós. Así que o meu máis profundo agradecemento, igual que a Ana Oregui, a Amalia López e logo a clausura, non unha clausura que imos a contar con María Teresa Fernández de la Vega, con Consuelo Castro, abogada xeral do Estado. Eu non vou a falar do seu currículum porque farán as persoas que as moderen. Un agradecemento moi, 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 moi especial á Valedora do Pobo. Eu estou encantada de que haxa unha muller valedora do pobo, a anterior tamén o era, porque hai unha forma particular de xestionar con unha mirada. dende a mirada das mulleres a metade do mundo que vai a participar moderando. Para rematar, sí que me tedes que permitir que dé algúns datos, porque os datos son os que dicen exactamente como estamos as mulleres. Pois ben, como estamos en Galicia, vou a falar de Galicia, pero tamén o podería decir do Estado, e os datos serían moi similares, que ninguén entenda que estos son datos obxectivos da situación real. Pois ben, en Galicia hai 89.774 funcionarias e funcionarios, seguramente este dato agora non é, creo que do ano 20, seguramente serán outros, pero moi similares. As mulleres son 64.139, o 71,4%, pero, falemos de altos cargos, 34 homes, 23 mulleres, que raro, non? O sea que máis do 70% do funcionariado son mulleres, pero logo os homes, 34 homes en altos cargos e 23 mulleres. Alta dirección de entes instrumentais na Xunta de Galicia, 44 homes, 21 mulleres. Delegados, delegadas territoriais, 4 homes, unha muller. Os datos falan por sí solos. O goberno da Xunta, 7 homes, 5 mulleres. Parlamento. No Parlamento hai 40 deputadas e 35 deputados, somos máis mulleres que homos, pero logo cando hai que elexir goberno, aí xa non, claro, cando eleximos, como hai que cumplir a lei de igualdade, pois bueno, eso permite que vayamos alcanzando posicións no legislativo. Houbo que esperar o ano 2001 para que na mesa do Parlamento Galego houbera mulleres. O 2001. E ao 2005 para que houbera a primeira muller presidenta. Por cento, é outra cousa que acontece habitualmente que a min me indigna moito, é a rotación. Os homes chegan aos postos e se manteñen. Van nas listas electorais e repiten. Están nas mesas do Parlamento e repiten. As mulleres non, somos cambiadas continuamente. O síndrome da rotación das mulleres. Vamos aos concellos. En Galicia, solamente o 18% dos concellos galegos están liderados por unha muller, por unha alcaldesa. O 18%. É intolerable. En Pontevedra, 14 mulleres de 61 concellos, solamente 14 alcaldesas. Deputacións no Estado español, de 41 deputacións, 6 presidentas. En Galicia unha, esta que fala, despois de 40 anos, e sigo sendo a única, o decíamos outro día. En Pontevedra, na Deputación de Pontevedra, hai unha maioría aplastante de mulleres funcionarias, pero aquí sí, nos altos cargos hai 14 mulleres e 13 homes. Porque que hai que tomar decisións. Hai que tomar decisións. Na corporación somos 27 persoas, 14 homes e 13 mulleres. No goberno somos 16, 7 homes e 9 mulleres. Eso ten que ver co que o meu grupo, e o teño que decir porque son datos, temos cinco homes e oito mulleres na lista que presentamos. E claro, eso fai que o dato global sexa que hai máis mulleres tanto no goberno como casi paritario na corporación. Estes son os datos, ou sexa que sí, que se pode ter máis mulleres no funcionariado e facer que tamén teñan a representación que lles corresponde nos órganos de dirección. É unha cuestión de vontade política. Estes son os datos do mundo local e da administración autonómica. Os temos que cambiar. E para eso estas mulleres pois van a reflexionar, van a poñer o seu coñecemento á nosa disposición e tamén van a falar de outra mirada, de como se debe xestionar o público, que é o máis grande que temos, porque o único que é de todas e todos é o público. E, polo tanto, aí hai que cambiar moitas cousas e todas estas mulleres que hoxe van a falar aquí van a darnos moitos datos, moito coñecemento, moitas ideas por onde deberemos ir para cambiar e mellorar a administración pública, porque mellorando a administración pública melloramos a vida da xente. Porque que maravilloso, verdad? Servidoras e servidores públicos. E nada, eu quería dar estes datos porque os datos siguen falando da verdade. Son verdade, os datos son verdade, verdade? O demais poden ser posicionamientos, poden ser ideoloxía, poden ser valores, pero os datos son a realidade e é absolutamente inxusta. Por certo, quero repetir, tamén somos as máis formadas, máis do 54% das tituladas universitarias. A sociedade non se pode permitir perder este talento que aportamos as mulleres. Así que esta xornada vai a servir para seguir debatindo, reflexionando sobre a necesidade de cambiar o mundo. De novo, María Cadaval, María Xosé Galdi, a todas as ponentes, miles de gracias. Eu me sinto tan satisfeita destas redes de mulleres que estamos creando, donde todas de pé, poderosas, convencidas, vamos a cambiar o noso entorno. Eu non teño ningunha dúbida. Costará moito, pero imos a facer, porque tanta intelixencia, pois vai a ser capaz de cambialo todo. Moitas gracias, desde logo, a Teresa Rivera e a María Teresa Fernández de la Vega por querer participar nestas xornadas, porque Teresa Rivera ten na súa man algo fundamental para cambiar o mundo, a transición ecolóxica, e María Teresa Fernández de la Vega foi unha muller que ocupou moitísimos cargos donde había moita capacidade para decidir e decidiu a favor das mulleres, e agora no Consello de Estado exactamente o igual, no? É unha impulsora da igualdade a que eu admiro, quero, respeto, moitas Teresas Rivera, moitas María Teresa Fernández de la Vega e moitas mulleres como as ponentes que hoxe van a falar aquí, e como María Cadaval e como María José Rodríguez Galdo. Con elas a vida é mellor. Grazas. Moitas grazas. Moitas grazas, presidenta. Grazas por todo, grazas por non só estes datos que falan por sí mesmos, senón sobre todo polo xeito de facer que ten esta Deputación que está hoxe aquí representada pola súa presidenta. Sen máis dilación vamos a dar paso á vicepresidenta cuarta e ministra para a Transición Ecolóxica e Reto Demográfico, Teresa Ribera. El Banco Mundial calcula que todavía tendríamos que esperar más de 100 años para alcanzar la igualdad real entre hombres y mujeres, una brecha que se ha visto agravada como consecuencia de la extensión de la COVID-19 en todo el mundo. Es algo que hemos visto de forma evidente con la pandemia. Una vez más, cuando se produce una crisis, aquellos colectivos más vulnerables sufren en mucha mayor medida y, sin embargo, cuando se inicia la recuperación, salvo que haya políticas activas que ayuden a que esa brecha no se mantenga, cuesta muchísimo más que puedan recuperar el ritmo para poder llegar a la situación precedente a esa crisis. Pensemos solo por un instante qué es lo que hubiera ocurrido en esta crisis sin mujeres, sin las mujeres que con vocación de servicio al interés público, con la vocación de dedicarse a la sociedad, de trabajar por el bien de todos, han estado atentas, pendientes en muchos de los frentes más significativos de la economía de los cuidados, enfermeras, médicas, personas que trabajan en residencias de mayores o personas que han acompañado a niños que súbitamente se quedaban sin lo más elemental de la edad temprana, la educación, la socialización, al tener que quedarse encerrados en casa. Todas estas voluntarias, maestras, enfermeras, trabajadoras sociales, médicas, que han estado dedicándose en cuerpo y alma a todos, a por todos. Pero también todas esas trabajadoras que de alguna manera nos han ayudado en muchos de los servicios que no prestamos atención, ni distinguimos, ni valoramos como se merecen. Trabajadoras del transporte público, trabajadoras de supermercados, trabajadoras que en el día a día silenciosa nos han hecho mucho más fácil la vida, los servicios básicos en nuestros hogares. La igualdad es una cuestión fundamental desde el punto de vista de la justicia social, pero lo es también desde el punto de vista económico, desde el punto de vista de buen funcionamiento de la economía, del crecimiento. de un entendimiento de la economía sostenible, equilibrada y perdurable en el tiempo. No hay esfera socioeconómica que sea posible mantener en el tiempo si no se basa sobre una premisa tan elemental, tan fundamental, tan primaria como es la igualdad de oportunidades y el reconocimiento del esfuerzo de un 50-51% de la población, las mujeres. Sin igualdad, tampoco hay objetivos de desarrollo sostenible, ni es viable la Agenda 2030. No es solamente que forme parte de los objetivos en sí mismo, es que prácticamente ninguno de ellos, por no decir ninguno de ellos, es posible poder ser alcanzado, cubierto, sin la presencia activa, sin el protagonismo de las mujeres. Las mujeres están presentes en todos los campos y, sin embargo, todavía detectamos esos techos de cristal, esa vocación de apartar, de ser objeto más que sujeto, de ser participante más que protagonista. Y tienen tanto derecho como los hombres a ser protagonistas de sus decisiones, de las decisiones que les implican a ellas, a sus seres queridos, a la sociedad en la que viven, en el presente y en el futuro. Por todo ello, en la ciencia, en la educación, en la justicia, en la ingeniería, en la dedicación pública, en la dedicación privada, en hacer de las empresas espacios más sostenibles, viables, con sentimiento de apropiación por parte de todos en la política, en las ingenierías, en la innovación. Es clave, es fundamental que haya un espacio, al menos en la misma proporción que representan en el conjunto de sociedad, de las mujeres, pero también en la administración pública, un terreno que arroja cifras para la esperanza en España, un terreno en el que muchas veces todavía encontramos grandes diferencias, un terreno que conozco bien, no solamente como responsable de un departamento ministerial o como funcionaria pública. Entiendo también que algunos de los cuerpos, algunos de los espacios donde la presencia de hombres sigue siendo mayoritaria, necesitan de un apoyo explícito en favor de las mujeres. Me ocurre, de hecho, en el ámbito de mi propia responsabilidad, donde algunas de las funciones todavía cuentan con un nivel de masculinización muy alto. Y esto requiere un compromiso activo, requiere medidas proactivas para romper esa brecha, para facilitar la igualdad. Son muchas las cimas que se han ido conquistando a lo largo de décadas. No podemos renunciar a ninguna de ellas, pero sobre todo tenemos que seguir trabajando por aquellos otros espacios que nos han quedado en el ángulo muerto de un retrovisor que debemos volver a enfocar mirando al futuro. 2015. Foi nomeada tamén Muller Referente por Executivas de Galicia no ano 2021, é oradora frecuente en diversas conferencias nacionais e internacionais e tamén colabora activamente con múltiples iniciativas que traballan pola visibilidade da muller nos ámbitos profesionais. Tamén quero destacar que vén de ser, na semana pasada, nomeada Muller Top 10 de españolas no exterior. Seguindo, e volvo a dicir que teño que resumir moitos os currículos, que son impresionantes, seguindo tamén por a orde do programa, pois paso a presentar e introducir a Concepción Campos Acuña. Concepción Campos é doctora en Dereito, secretaria de Administración Local categoría superior e coordinadora da rede Localis. É académica correspondente da Real Academia de Xurisprudencia e Legislación de España e presidenta da Asociación de Mulleres no Sector Público. É a autora de máis de 100 publicacións en revistas especializadas e de diversas monografías. É relatora e conferenciante de diversas institucións públicas e privadas, tanto a nivel nacional como internacional. É profesora de diversos másters universitarios, coordinadora de liderado do máster da UIMP INAP de funcionarios da Administración local con habilitación de carácter nacional. E tamén participa tamén e colabora en traballos de investigación prelexislativos e de reforma coas distintas administracións públicas, en particular ca FEMP, onde coordina o grupo de traballo Integridade na Contratación Pública Local. O seu traballo foi obxecto de diversos premios e recoñecementos, como o sétimo premio Masaller i Mir ao mellor libro de Dereito Local e Innovadora Pública Destacada 2016 e tercer premio Ferran Termes para a mellora da transparencia e a eficiencia no sector na xestión do ano 2019. E tamén, para rematar e volvendo a insistir na simplificación que tuven que facer dos impresionantes currículos destas tres mulleres, paso a presentar a Margarita Parajó Calvo, que é licenciada en Dereito pola Facultade de Dereito da Universidade da Coruña, tamén é doctora en Dereito coa calificación de sobresalente cum laude, máster en Ciudadanía e Dereitos Fundamentales da UNED, experta universitaria en Igualdade e non discriminación, xénero e ciudadanía por a UNED, máster universitario en Dirección Pública e Liderado Institucional pola Universidade de Vigo e máster universitario en Liderazgo e Dirección Pública pola Universidade Internacional Menéndez Pelayo. É funcionaria de carreira do Concello de Vigo e, na actualidade, desde o ano 2011, ocupa o posto de titular da Asesoría Xurídica do Concello de Vigo. Ten unha vasta traxectoria profesional, participou en diversas ponencias ao longo dos anos e é tamén autora de numerosas publicacións, onde quero destacar unha que leva por título El carácter transversal de la perspectiva de género en la nueva ley de contratos del sector público e outra que tamén lleva por título La contratación pública estratégica y la protección de la igualdad de género. Pues bien, para empezar ya a escuchar las participaciones en esta mesa, me gustaría plantear unha primeira cuestión alrededor de os obxectivos de desenvolvemento sostible e a igualdade de xénero. É certo que a resolución da Asamblea Xeral de Nacións Unidas Transformar o noso mundo, Axenda 2030 para o Desenvolvemento Sostible, defínese como un plan de acción a prol das persoas, o planeta e a prosperidade. Dentro deste ambicioso plan de acción, un dos alicerces é a igualdade de xénero, expresada na vontade de protexer os dereitos humanos, promover a igualdade entre os xéneros e empoderar as mulleres e as nenas. En particular, se incide en que todas as mulleres e nenas gocen de plena igualdade entre os xéneros e se eliminen todos os obstáculos xurídicos, sociais e económicos que impidan o seu empoderamento. Pois, como se poden concretar no noso país en este momento os obxectivos da Axenda 2030 relacionados coa igualdade de xénero? Esta pregunta xeral permítame que a individualice para cada unha das mulleres intervintes nesta, en función da súa traxectoria e experiencia profesional, sin perxuicio da liberdade que teñen para contestar dun xeito máis xeral, porque aquí estamos para aprender de vosos coñecementos e experiencias. Así, eu, empezando por Ana, me gustaría preguntarlle que medidas, según os informes da OCDE, se poden impulsar para lograr unha igualdade real. Pois, Ana, tes a palabra. Moitas gracias. Bos días a todos. Primeiro, quería dar as gracias á Diputación de Pontevedra por invitarme a estas xornadas e tamén ás organizadoras, moi especialmente a María Cadaval e a Carmela Silva, que me teñan invitado. Estou encantada de compartir este tempo con vos. María Dolores, se me permites, xa que a presidenta comenzou dando unhas cifras, eu teño unhas cifras tamén, creo que sempre está ben ter unha referencia internacional. Tiña toda a razón a presidenta da Diputación cando dicía que é chamativo que no sector público hai máis funcionarias, máis empleadas e, sin embargo, nos postos de responsabilidade pois non ocorre o mesmo. E se vamos, eso en Galicia, pero tamén se vamos a nivel global, o 58% dos empleados públicos en xeral nos países do OCDE son mulleres, o 44% na forza laboral en xeral. O 29% dos parlamentarios nos países da OCDE son mulleres, isto é un dato de 2018, é un incremento desde 2011 donde era un 25%. E temos que en todos os países, na administración pública, as mulleres están suprarrepresentadas nos escalóns máis baixos e nos traballos a tempo parcial. Nos traballos a tempo parcial na media dos países da OCDE, as mulleres supoñen o 75% dos traballadores a tempo parcial na función pública. E canto máis avanzamos na posición en xeral, máis baixo é o porcentaxe de mulleres, non só en Galicia, non só en España, senón en todos os países. As mulleres representan soamente o 30% do liderazgo senior no empleo público. É un dato que me chamou moito a atención. Nos postos de responsabilidade hai xente que traballa a tempo parcial. O 16,5% das mulleres en postos de responsabilidade traballan a tempo parcial, pero só os 2% dos homes que están en postos de responsabilidade. E como está España? Bueno, España está na mediana, o 56% dos profesionais do sector público en España son mulleres e destacan en determinados ámbitos, como a docencia non universitaria, donde os 7 de cada 10 docentes son mulleres. Pero, si vamos, estos datos un pouco, non son do último ano, pero o sentir, o sabor xeral é o mesmo, só o 16% das presidencias das audiencias provinciales recaían en mulleres e nos tribunales superiores de xustiza o 18%. Son xuezas un 38 e un 14% dos magistrados da Audiencia Nacional e do Tribunal Supremo. Insisto que estos datos poden cambiar, pero o sabor pálpase. España, nestos datos de Corte Suprema, situábase bastante atrás nos países do OCDE, non tiña cambiado moito. Pero se vamos a outros ámbitos, como o da investigación, as mulleres son o 48% dos investigadores nos organismos públicos científicos e o 43% nas universidades en España, pero só o 16% dos rectores, o 21% dos catedráticos e o 25% dos investigadores nos postos máis altos do escalafón dos organismos públicos de investigación como o CSIC. Entonces, bueno, este é un poquiño o panorama e eu quería, hai moita xente que pregunta por qué pasa isto? Adúcense varias causas. Hai unha que fala da inercia. En xeral, os postos de responsabilidade tiñan sido ocupados por homes e iso perpetúase. Hai outras que falan de tamén que temos as mulleres unha certa responsabilidade. Hai un informe de Catalyst, que é unha organización de mulleres americana que ten informes maravillosos, que decía que cando hai unha plaza, un posto, as mulleres antes de optar a ese posto vemos se cumplimos os requisitos. E para unha muller ten que cumplir todos os requisitos, non só o 100%, mais casi o 120% antes de se presentar a ese posto. No caso dos homes, con tal de que vexan que cumplen aproximadamente un 60% dos requisitos, xa se sinten capaces de facer eso. Entonces, eso é unha actitud, pero hai un dato que sempre se nos escapa e que para min é moi revelador. As mulleres, na media dos países da OCDE, e en España en concreto tamén, en total traballamos en España, dedicamos menos horas ao traballo pagado. Pero que pasa co traballo non pagado? Esas tarefas do hogar que recaen en nós. De media en España, estos son datos de España, o traballo non pagado, as mulleres dedicamos casi 2,4 horas máis ao día. Entonces, estas 2,4 horas máis ao día que dedicamos ao traballo non pagado de media, falo de medias, estos son sempre medias, que sucede? Que restan tempo para dedicar ao traballo pagado, obviamente, pero a dúas cousas que son moi importantes de cara a avanzar e conseguir que as mulleres avancen nesos postos de responsabilidade, como son a formación e tamén o networking. Entonces, a formación, insisto especialmente, porque nestos tempos de COVID e automatización, donde aproximadamente un cuarto dos postos de traballo teñen alto risco de ser automatizados, temos que ser conscientes de que fai falta formación para poder facer esa transición dos traballos que desaparecerán a aqueles traballos que van a ser necesarios no futuro. Insisto neste dato que a min chama moito sempre a atención, que teñamos un 2,4 horas máis por día dedicadas ao traballo non remunerado. Entonces, se me permites extraer un pouquiño nos informes do OCDE que medidas, isto era por poñer un pouco en contexto, en situación, dar algúns datos que me parece relevante, como dixo a presidenta. A OCDE ten unha larga trayectoria na defensa da igualdad de xénero. Destacaría tres informes que teñen ustedes a vosa disposición. Son o informe 2013 da recomendación en igualdad de xénero en educación, empleo e emprendimento, e sobre todo a recomendación de 2015 da igualdad de xénero na vida pública. O ano pasado, a OCDE publicou un informe que se chama Fast Forward to Gender Equality, Mainstreaming, Implementing and Leadership. Plantea xa toda unha serie de medidas que se poden adoptar para favorecer a igualdade de xénero, sobre todo na administración pública, que é o que nos ocupa máis ben hoxe. Vou destacar algúns elementos, tiña pensado destacar máis, pero vou a ir un pouco máis rápido para que podamos falar. Un dos elementos que me gustaría destacar e que destaco o informe é que a maioría dos países, tamén España, han posto en marcha algunha estrategia en materia de igualdade de xénero. Isto é moi positivo, ha aumentado a visibilidade, a sensibilidade e o compromiso hacia políticas de igualdade de xénero. É moi frecuente que as decisións conten cunhas que se chama un GIA, un Gender Impact Assessment, como unha evaluación do impacto de xénero. Pero estos teñen que facerse desde o inicio do proceso de decisión. E, non obstante, está moi ben facer ese análisis, pero é moito máis importante, porque as intencións son importantes, pero, como ben sabe a valedora do pobo, a rendición de contas aínda o é máis. Entonces, é moi importante non só facer este assessment, esta avaliación, mais tamén ver como de feito se ten implantado eso. E aí o rol das comisiones independentes, os tribunales de contas, os valedores do pobo, os lexisladores e o poder xudicial é clave para facer avanzar a igualdade de xénero. Destaco especialmente o rol das autoridades de auditoría para ver que estas obxectivos se teñen cumprido. Outro elemento que destaca o informe é que onde se sitúen as materias de igualdad tamén importa. En moitos países están un ministerio do máis alto nivel, algúns países como Portugal fano depender directamente da presidencia e iso é importante. Tamén é importante, tercer asunto, contar con datos desagregados. Datos desagregados non só en materias que tradicionalmente se asocian co cuestión de xénero, como pode ser a salud ou a educación, pois tamén Temas que parecen inicialmente non tan condicionados polo xénero como pode ser o medio ambiente, a defensa ou asuntos económicos. Quería falar doutro tema, un cuarto tema, que é o presupuesto. O presupuesto é unha das grandes armas que teñen a administración para facer avanzar as cuestións de xénero. Moitos países, entre eles España, teñen o que se chama un gender budgeting e, como sempre, o que é importante non só é o que se escribe, senón como se cumple, e aquí vexo que a valedora do pobo sonríe. Un quinto asunto que me gustaría falar é a compra pública. A compra pública é un arma importante. Supón o 29% do gasto público na media dos países da OCDE e o 12% do PIB. Entonces, como compre a administración fai que avancen unhas políticas ou outras. A maioría dos países enfócanse en asegurar que os provedores practican a igualdade de xénero, pero algúns países van máis alá e contan con obxectivos de en compañías proveedoras que sexan propiedade de mulleres. Na administración americana hai obxectivos neste sentido, non só nas compañías en xeneral, especialmente nas pymes, nas PEMES. Outros países traballan máis aguas arriba e fan análisis ex ante do impacto da compra que se ten proposto. Tamén hai países que inclúen criterios de igualdade para adxudicar contratacións, e hai países como o Reino Unido no que se evalúa o valor social das grandes compras. Entonces, no Reino Unido fálase moito, están cambiando de value for money a values for money. Eso é outro aspecto, non descuidemos a compra pública. Outra cuestión que non se debe descuidar, e creo que vou pola sexta, é que as administracións son os maiores empregadores do país en xeral e teñen un rol clave. Inda que a diferencia salarial en xeral é menor que no eido privado e que nos niveles de entrada non hai esas diferencias, sí que vemos que conforme se avanza na carreira profesional aparecen esas diferencias. Hai medidas que se poden poñer en práctica como os currículos cegos, a través do anuncio de vacantes, dependendo como se organizan as entrevistas, os paneles de entrevistadores, como están compostos. Todavía é moi frecuente ver paneles donde que só hai homes e ten que haber esa diversidade non só en cuanto a xénero, sino tamén en outros aspectos. Hai, para terminar, dous ou tres temas que tamén son importantes. Desarrollar programas, fálase moito de mentoring, pero a min gústame máis falar de sponsoring, porque son diferentes. O mentoring fala contigo, un mentor fala contigo, aconséllache, axúdate, pero un sponsor é aquel que fala de ti nos sitios onde ti non estás. É aquel que se xoga o seu prestixio por ti. Entonces necesitamos sponsors que falen de nós nos lugares onde non chegamos. E, por suposto, con programas mixtos. Isto é de todos. Tamén son importantes, como non, os mecanismos de conciliación, pero aquí fago fincapé non só nos mecanismos de conciliación de cara aos fillos, pero tamén, e isto en Galicia é especialmente importante, e eu seino ben, de cara aos maiores, que é unha carga que recae nas mulleres en prácticamente todos os países, todas as legislacións falan da conciliación, do parental leaving, etcétera, pero hai que pensar un pouco máis nos maiores nunha sociedade que avanza. E por último, unha cuestión que pasa desapercibida, pero que ten que ver que eu son unha fan das behavioral economics, e da economía do comportamento. E tamén é moi importante como se plantexan as cousas na administración, das opcións por defecto. E todos os ponentes aquí saben que cal é a opción por defecto ten moita importancia. Cando o silencio administrativo é positivo ou negativo. Esas opcións por defecto, como se marcan as posibilidades, que é o que pasa se a persona non fai nada, eso é moi importante. E recoméndolles un libro que se titula Nudge, e que está escrito por Cass R. Sunstein, que son ver como determinadas cousas, o que ti pos por opción por defecto, E como pode influenciar moitísimo o comportamento. Eu recordo, traballei na banca, eu recordo que todavía, cando eu traballaba alí, cando ti ibas a abrir unha conta, titular, primeiro era don, e despois se había era doña, non? Bueno, pois esas cousas teñen o seu impacto. Simplemente quería decir, para rematar, unha cousa que o horizonte ten desafíos, pero preséntanse grandes oportunidades, as redes sociales presentan grandes oportunidades, pero tamén empezo a estar eu un pouco preocupada porque estas redes sociales poden xerar riscos adicionais para expandir a escala das persistentes desigualdades e crear novas brechas. Cando vemos, estos días estamos a velo moito no noso país, a incidencia crecente da violencia digital, o abuso, o acoso nas redes sociales, eso pode facer que moitas mulleres, porque é diferente o acoso ás mulleres e aos homes nas redes sociales, pode facer que moitas mulleres non se sintan ou non queiran cargar con esa carga adicional. Podemos desandar parte do camiño andado se as mulleres se ven intimidadas e deciden non participar no debate público para evitar esa violencia que non é agradable e en moitos casos é moi perversa. Bueno, algunhas ideas que deixo aquí moitas gracias. Interesantísimas reflexións. A verdade é que é imposible resumilas porque quero destacar o que apuntabas do traballo tempo parcial, do traballo non pagado, de esas medidas que se recollen en ese informe da OCDE sobre a importancia da evaluación do impacto de xénero, a evaluación e a implantación tamén, verdade? A importancia da organización que se dé e o encuadre dentro da organización a tema de igualdade, a importancia importantísima dos datos desagregados, verdad? Do presuposto tamén, da compra pública en esas liñas que ti destacabas, da importancia tamén do análisis do impacto da compra en relación cos proveedores, tamén da diferencia entre o mentor e o sponsor e a importancia que hai de que efectivamente se fale de nós, verdad? Que nos sponsoricen nese sentido, na representación paritaria, na organización de actividades, dos mecanismos de conciliación que apuntabas realmente o tema dos maiores, verdad? A xeneración sándwich un pouco, por unha parte os fillos, por outra parte os maiores, que eso é moi importante, en relación tamén con esas 2,4 horas diarias que, como ben dis, van ao traballo de cuidados fundamentalmente, e que eso va a repercutir probablemente en un déficit de formación, de poder acadar esa formación, de poder dedicarlle ese tempo, verdad? E tamén, bueno, a economía de comportamento e a asociación por defecto e, finalmente, un tema interesantísimo da brecha e da violencia digital, que evidentemente vai a condicionar, verdad? Verdade, moitas veces a irrupción das mulleres dentro de determinados ámbitos como unha especie de protección, non? De non verse expostas. Moitas grazas, Ana, e pasamos agora, si vos parece, a darlle a palabra a Concepción. E a Concepción, seguindo na liña dos obxectivos de desenvolvemento sostible e a igualdade de xénero, me gustaría preguntarlle que propostas faría... Con... Sí? Perdón? Sí? A Concepción, gustaríame preguntarlle que propostas faría como presidenta da Asociación de Mulleres no Sector Público para alcanzar os obxectivos da Axenda 2030. Xa sin máis dilación, Concepción, tes a palabra. Moitas grazas. Moitas gracias, Valedora, e moitas gracias por esta invitación, pola oportunidade da xornada, presidenta da Deputación, polas amables palabras, Carmela Silva, as organizadoras da xornada, e encantada de compartir este panel con Margarita, con Ana e coa valedora. Bueno, a verdade é que tanto Ana como a presidenta xa me pisaron parte da intervención, porque algo do que eu falo sempre é de datos, porque creo que é moi importante poñer de relieve que non falamos de eu me sinto, non? Porque moitas veces é que vos vos sentides, non sodes, non, os datos están aí e os datos son incontestables. E precisamente por iso nace a Asociación de Mulleres no Sector Público, porque o certo é que neste tempo, neste escaso tempo, breves anos nos que estamos en marcha, temos tido que responder a esa pregunta de por que unha asociación de mulleres si se accede por oposición, principios de igualdade, mérito, capacidade. Os datos. Nós respondemos sempre cos datos. Ademais da evidencia de que resulta necesario que o sector público sexa exemplarizante e que si lexisla, promove, dicta leis para a igualdade, o que ten que facer é, en primeiro lugar, ter igualdade dentro da súa casa. O certo é que, efectivamente, o artigo 103 da Constitución, a normativa en materia de función pública, establecen ese acceso. Pero, dende logo, a discriminación, as diferencias, logo son máis sutiles. E, sobre todo, a medida que se vai subindo no escalafón de mando, no escalafón de dirección, de xestión, de postos de responsabilidade, se observa con unha maior profundidade, non? Esa brecha se ensancha continuamente. Segundo o último boletín de estadística da función pública do Ministerio, as mulleres somos máis do 55% da función pública en España. E, de feito, hai determinados sectores ou determinados ámbitos, como a sanidade e a educación non universitaria, nos que somos 7 de cada 10. Non? Por iso non se explica que a medida que se vai subindo nese escalafón isto non suceda. Non? Na última promoción de xudicatura as mulleres eran un 71% no ingreso e no acceso. Sen embargo, tivemos que esperar ao ano 2020 para que houbera unha muller presidindo unha sala do Tribunal Supremo. Repito, 2020, o ano pasado. A foto da apertura do curso xudicial cada ano, o Consello Xeral do Poder Xudicial, moitas togas, sigue habendo togas aínda que haya mulleres, pero houbo que esperar ao ano pasado para que houbera dúas mulleres. Esa foto era demoledora. Pero tamén é certo e é verdade que esas fotos están moi ben porque amosan a realidade do poder, do que decía a presidenta, non? Outro día eu mandáballe un WhatsApp a un amigo e dicía que veía moitas corbatas nesa foto, non? E me decía que son cargos, e os cargos son homes. E eu, bueno, pois tamén é verdade que o que representa é que o poder todavía é masculino e que todavía para ter igualdade somos máis do 50% da poboación, non? Decía Soledad Murillo que falan das mulleres como dun colectivo. O colectivo serán os homes, que son os que son menos, non? Non as mulleres, non? Non somos un colectivo desfavorecido, non, para nada. Somos máis do 50% e máis do 50% do talento que hai na sociedade. Non o podemos desperdiciar. E nos postos xerenciais no ámbito da sanidade, onde a muller somos 7 de cada 10, non estamos nos postos da universidade, na CRUE, nas catedráticas, as muller non estamos. E isto non pode ser porque é onde se toman as decisións, onde se poden impulsar as políticas de xénero, as políticas de cambio no ámbito STEM, no ámbito da investigación científica, no conxunto da Unión Europea un 26%, no ámbito STEM un 21%, un 9% de programadoras. O futuro se escribe en digital. Non? Falaba fai un rato Ana de que a destrucción de emprego como consecuencia da dixitalización, claro, os postos de auxiliares administrativos, que son realmente a base que sustenta a presencia da muller no sector público, son claramente os que van sufrir maiormente a automatización. Se non sufren un reskilling, se non se adaptan as súas carreiras profesionais, van a sufrir moito esta situación. Pero falaba tamén de outra situación que me parece moi importante, que é o tema dos coidados. O coidado todavía se escribe en feminino. O último plan de igualdade da AGE, ano 2020 tamén, no que se elaborou e se publica a finais deste ano, ofrece un dato moi revelador. O 97% das excedencias por cuidados de fillos e de maiores, non teño que decir quen o pediu, as mulleres. A reducción de xornada, un 90% as mulleres. Polo tanto, todavía temos aí moito que facer en temas de corresponsabilidade. Decía o 9 de marzo un artículo de opinión de Víctor Lapuente no País no que decía que as mulleres non romperán os teitos de cristal mentras nós, os homes, non freguemos os chans de baldosa, non? Os sticky floors. É verdade, non? Esas horas de carga que hai na casa, a que responsabilidade, a igualdade, a conciliación, constitúen, sin duda, na miña opinión e na nosa opinión, un dos ámbitos fundamentais nos que temos que traballar e nos que podemos permitir na administración pública impulsar, porque eu penso que efectivamente ese impulso se ten que ver aí, visibilizando que as mulleres chegan tamén aos postos de poder. A presidenta da Deputación de Pontevedra. É moi importante que as nenas tamén, que as mulleres que están na administración pública teñan referentes, porque non nos esquezamos, este tema comeza na escola, comeza nos hogares, é a educación, no? Os marcos mentais que se construyen na infancia das persoas son moi importantes, pero bueno, algúns xa temos unha certa edade e temos que reconstruir, non? E redirixir o noso pensamento a determinada edade. E quen non cree en elo, amosalo, non? Decía antes que moitas veces temos que explicar por que existe unha asociación de mulleres no sector público, pois aí están os datos, non? En moitos casos, ao salir de algunha charla, pois compañeiros homes, non? Que dicían, eu entraba para levantar a man e protestar que por que mulleres no sector público cando hai igualdade e os datos, pois convencéronme. Pois isto é moi importante, non? Demostrar coas evidencias, e para iso precisamente nace a asociación. A asociación pretende Poñer enriba da mesa distintas accións e distintas propostas para acadar ese ODS 5. Non podo estar máis de acordo, vamos, que gústame moitísimo o enfoque tanto da vicepresidenta como da presidenta de que o conxunto da Axenda 2030 non se pode construir sen igualdade de xénero. É que isto é así. Falaba fai certo tempo, non, con alguén de unha institución de que temos que huir de que a igualdade de xénero sexa un nicho. Só se fala de igualdade, no, a igualdade transversal ao conxunto das políticas públicas, en esa loita en a que estamos nós desde a asociación, dende integrar esa visión na compra pública, nos orzamentos, na sostibilidade, no conxunto dos 17 ODS, pero no conxunto da totalidade das accións. E por iso as distintas accións que promovemos, entre outras, son, por unha banda, a visibilidade. O que non se ve non existe. Nos guste ou non nos guste, pero é así. O noso imaginario colectivo segue asumindo que o poder son os homes porque se sigue vendo os homes nos postos de poder, porque seguen exercendo o poder. É importante que se vexan as mulleres. Organización de xornadas como esta, e o feito de que teñamos aquí, pois, a mulleres que ocupan estes postos de responsabilidade, pois, dende logo, o que fan é dar tamén esa visibilidade. Pero non só iso, a creación de redes, no? Unha das liñas claras da asociación é precisamente o networking. Establecer conxuntos de redes. Nós temos na actualidade un convenio con FEDECA, coa Federación de Funcionarios da Administración do Estado, porque teñen tamén unha comisión de igualdade. Estamos tamén a falar coa Asociación de Mulleres Diplomáticas, que se achegou a nós para tamén conveniar. Hai distintas asociacións, falábase antes de Executivas de Galicia, do modelo referentes, temos que entre todas conseguir, non? Esa esponsorización da que falaba Ana é moi importante. Mulleres que falemos de outras mulleres, mulleres que tiremos de outras mulleres, que cando nos invitan a algún sitio poñamos o nome de outras mulleres e que fagamos o exercicio forzado, non? E esa opción por defecto, non? Que a veces pensa nun experto, non? E pensas nun home, non, fai o exercicio. Porque ese problema, pois moi recentemente un compañeiro chamoume para pedirme recomendacións de mulleres para unhas charlas que el quería organizar. E cando eu lle mandei o listado, lle dixen, as coñeces a todas? E as coñecía e tiña boa relación con todas, pero non pensou nelas pois por un problema de visibilidade que obviamente non temos. Traballamos tamén na paridade en congresos, en xornadas, en organizacións onde vemos que non hai, non? Unha práctica que teñen agora algunhas organizacións é que nos piden se lles podemos prestar a nosa marca, non? Poñer que a Asociación de Mulleres no Sector Público apoia a organización da xornada. E nós o que facemos é contar. Cumpre paridade? Se cumpre paridade pode ser. Algúns dinnos, non cumpre, pero algunha muller está en varias mesas, non? O sea, bueno, estamos a facer aí os números. Bueno, que creemos que se debe de impulsar dun xeito constructivo, non? De feito, cando vemos algunha xornada ou algún evento ou algún comisión de expertos ou de expertas que se organiza e vemos que non hai mulleres, dirixímonos ás autoridades, ás organizacións para dicirlle quizáis tiveras problemas para atopar mulleres expertas, nós poñemos á túa disposición unha relación de mulleres coas que podes contar. Que tamén é certo que temos os nosos topes, non? Fálase por unha parte do síndrome da impostora, e que é verdade, que está máis que estudiado, analizado, e aínda que cando se analizou non tiña xénero, convertiuse no síndrome da impostora, xa non do impostor, porque amosouse que se pon de manifesto moitísimo máis, o que dicía Ana, a muller exíxese non 100, senón 120%. E eu conto unha anécdota que me pasou tamén o ano pasado, no 2020. Alguén me chamou para pedirme un nome para un posto de subdirección. Chamei a unha compañera e díxome que non, polos fillos, tiña nenos, tiña, bueno, estas cargas. Chamei a outra compañeira e díxome que non, que estaba ao cuidado dos seus pais, que estaban moi maiores, que necesitaban tempo. Chamei ao terceiro, e poño o acento, terceiro, e díxome que sí, tiña fillos, tiña pais e, por suposto, as mesmas cargas, pero non plantexou ningún tipo de problema para el ter que dedicar un tempo que requería un posto de dirección pública. Por lo tanto, isto é moi, moi importante, non? Que tamén, como digo, tiremos das mulleres, as empoderemos, consigamos que saia un pouco, no, desas limitacións autoimpostas para que ocupen estos postos de dirección. Nas empresas públicas en España, o 70% dos postos de dirección os ocupan os homes, o 70%. Isto non son datos cos que podamos convivir. Por eso entendemos que deben de adoptarse este tipo de medidas. Non se fala de brecha salarial, pero tamén existe no sector público. Remítome de novo a un documento recente, o terceiro plan de igualdade da AXE. A hora da muller é 18,43 céntimos, 18 euros con 43 céntimos. A hora do home é 20 euros con 60 céntimos. Os datos, novamente, están aí tamén, evidentemente, os feitos da conciliación, que non se poiden acoller en determinados casos a postos de responsabilidade, a COVID, por exemplo, algo que pode parecer inocente, pero a desaparición das actividades extraescolares Eu coñezo dúas compañeiras que eran subdirectoras e como tiñan tardes obrigatorias, tiveron que renunciar ás subdireccións porque xa non tiñan actividades extraescolares e se tiñan que facer cargo dos nenos, digo, porque non teñen pais. Pais homes, digo, non? Non hai un home aí que poida tamén, non? É dicir, a opción por defecto sempre é que a muller renuncie, que a muller se poña a ese nivel. Decía a xuiza Ruth Bader Ginsburg que as mulleres pertencen a todos os ámbitos nos que se toman decisións, que non pode ser que a muller non forme parte deles. E esa é precisamente tamén unha das nosas loitas, porque apostamos por unha dirección pública profesional, porque entendemos tamén que se saímos da roda das axendas, que en moitos casos ese networking, no? Nas axendas dos homes hai homes, e que como os homes son os que designan estos postos, chaman a outros homes, non? Por eso son tan importantes o feito de reforzar as axendas femeninas. Pois nós pensamos que se hai unhas promocións pois que se basean no currículo, aínda que sexa cego, pois non vamos a ter maiores problemas, porque o certo é que as mulleres teñen un gran currículo, unha gran profesionalidade, e tamén poden exercer un novo tipo de liderado. Sei que hai persoas ás que non lle gusta falar do liderado femenino, non? Que distinguir entre bueno, somos diferentes, nin mellores nin peores, temos outra forma de traballar. E falábamos antes da intelixencia artificial e ao lado da intelixencia artificial o futuro está na intelixencia emocional, nas soft skills, na xestión de equipos, na comunicación. En ese caso, as mulleres saímos fortalecidas. Hai unha expresión que se utiliza que é acantilados de cristal para facer referencia a que as mulleres se as designa para postos de responsabilidade en situacións graves de crise porque pensan que se van a estrelar, non? Que se van a caer polo acantilado, non? E que entón, pois, por iso. Sen embargo, hai un estudio da Politécnica de Barcelona, moi recente tamén, de comezos deste ano, sobre a situación da COVID, e que asimila a designación de mulleres, porque as mulleres temos mellores habilidades para facer fronte ás dificultades, que porque estamos acostumadas a xogar, como se suele decir, coas cartas marcadas e con moitas máis obstáculos que superar. E dende ese punto de vista, pensamos que hai que reforzar esa dirección pública e a asociación o que fai é tamén actuar nesas dúas liñas. Por unha banda, cos institutos de formación pública para que teñan e poñan a disposición das mulleres formular determinados itinerarios, directorios de habilidades directivas para poder formar as mulleres, capacitar as mulleres neste tipo de ámbitos, pero tamén coas institucións públicas para que teñan esa visión transversal das políticas públicas en todos os seus programas, nas políticas públicas con independencia de que leven no título igualdade e que non teñen que levar no título igualdade. Precisamente, o ODS 5, dentro das súas metas, atopa especificamente a participación da muller na adopción das decisións sociais, económicas e políticas. Entre as mulleres non estemos nos procesos de toma de decisións, non haberá esa perspectiva que, como digo, non se trata de que sexa pois unha perspectiva de muller ou de home, se trata da igualdade de dereitos entre as persoas, non? Cando en moitas ocasións, pois como digo, sempre hai bueno, falábamos antes da violencia digital, na nosa asociación a veces a publicación de algún tuit, as respostas son para enmarcar, pero absolutamente para enmarcar pero isto eu penso que se irá curando coa educación e co tempo, pero con independencia deso, o que nós pensamos é que hai que fomentar, non, ese tipo de liderado, como decíamos, a presencia das mulleres en todos os niveis, a adopción de decisións baseadas no mérito, na capacidade, pero sobre todo a creación destas redes que, como decía antes, Ana, faciliten esa esponsorización. A Asociación de Mulleres no Sector Público acolle a calquera muller de calquer ámbito da función pública, con independencia do posto, non é solo para mulleres directivas, non é solo para mulleres do ámbito local, aínda que ten un sesgo local, porque as promotoras somos en gran medida as mulleres do mundo local, porque eu penso que no local estamos acostumadas a lidiar sempre con moitas cousas á vez, e entón son probablemente as máis activas. Recentemente tamén fomos a presentarnos a Valedora, que nos acolleu amablemente e nos ofreceu un espacio de visibilidade. Temos un blog no que damos oportunidade para visibilizar as mulleres, a voz das mulleres, e por iso, bueno, pouco máis temos que añadir que agradecer a invitación a esta ponencia e sobre todo poder sumar ao conxunto de mulleres que hai no sector público, pero tamén aos homes, non? Algunha das protestas que temos recibido é por que non permitimos asociarse aos homes. Dicimos que, bueno, o Colexio de Abogados non acepta arquitectos. Bueno, pois unha asociación de mulleres é de mulleres, o cual non significa que non contemos co apoio de moitos homes, porque isto se trata dun reto da sociedade, é a igualdade de dereitos. A igualdade de dereitos entre persoas por xénero, por raza, por relixión, pola súa opción sexual, dá igual. Eu penso que ninguén pode estar en contra desto, non? Por iso, moitas gracias por isto e seguiremos aí. loitando para alcanzar a igualdade real. Sí, moitísimas gracias, Concepción. Novamente, pásame un pouco o mesmo, tan importante os temas que estás poñendo de arriba da mesa que simplemente poñer o dato significativo que me toca moi de preto, que é esa infrarrepresentación de mulleres e concretamente na cúpula xudicial, sobre o que poderíamos estar falando unha mañá enteira. Tamén destacabas a importancia e a relevancia numérica das mulleres no traballo de cuidados e como repercute á hora de solicitar esas excedencias por cuidado de fillo ou por cuidado de familiar ou mesmo a reducción de xornada. É certo, como ti ben destacas, a estrutura sigue sendo masculina e non é suficiente con incorporar as mulleres a esa estrutura masculina, senón que hai que diseñar unha estrutura, un traxe, verdad, no que podan estar os homes e as mulleres. Apuntabas a necesidade, de aí a importancia da asociación que presides, de dar visibilidade ás mulleres, a importancia, como ben dis, do networking de esas redes de mulleres, tamén de insistir na paridade nas xornadas e nos congresos. Despois apuntabas, como non, a transversalidade das políticas públicas. Bueno, felicítoche tamén, igual que a Ana, por a túa intervención, e vamos a pasar a siguiente persoa que intervín, a Margarita. Eu para Margarita queríalle preguntar cales son, segundo a súa experiencia na administración local, os principales trazos do sistema de dirección pública sobre os que se proxectan os obxectivos de igualdade de xénero da Axenda 2030 para nas administracións públicas. Margarita, xa, cando queiras, tes a palabra. Moitas grazas. Moitas gracias. Quero, en primeiro lugar, agradecer ás organizadoras, a María Xosé Rodríguez e a María Cadaval, que contasen coa miña presencia aquí. Agradecer profundamente a tan agarimosa benvida da presidenta da Deputación e tamén o honor de estar con persoas como vos, cunha traxectoria profesional tan importante, mulleres tan poderosas, non? En relación co asunto que nos trae aquí, o primeiro que queiro resaltar, permíteme que comece un pouco tamén ligada cos obxectivos da Axenda 2030, que moitos dos datos que nos ofreceu tanto a presidenta como Ana Varela, como Concepción Campos, tamén nos deberían facer botar unha ollada á propia configuración da Axenda 2030 desde un punto de vista algo crítico, non? Entón, desde o meu punto de vista, a Axenda 2030 supón un avance con respecto á Declaración de Milenio, bueno, además de porque a Declaración de Milenio só se dirixía a países en vías de desenvolvemento, porque se concebía o obxectivo da igualdade como un obxectivo fragmentado, un único obxectivo específico, non era un principio xeral. No caso da Axenda 2030, aquí falachedes moito del, do principio de transversalidade, ou da perspectiva de xénero, a Axenda 2030 parte dos compromisos que xa asumiran os países, por exemplo, na plataforma Beijing, pero tamén no cumio de Río, tamén na Declaración Universal, e considera que todos eses compromisos non se poden tratar dunha forma illada, teñen que tratarse dunha forma conxunta, de maneira que xa no apartado 20 do seu expositivo recolle que se incorporará de forma de xeito sistemática a Axenda 2030 a perspectiva de xénero. Como logo se plasma iso, non? Bueno, pois logo iso plásmase en que efectivamente hai un obxectivo específico que citachedes, que é o 5, que para min desde o punto de vista do liderado, ten dúas metas moi pertinentes. Unha 5.5 que acaba de sinalar Conchi Campos e outra 5.4 relativa á corresponsabilidade, non? Porque, bueno, pois acaba de poñer vos exemplos de que incidencia ten iso no desenvolvemento profesional, non? Entón, eu creo que, ademais de ter en conta a propia Axenda 2030, temos que ter en conta o seguimento desa axenda, non? A importancia do seguimento xa foi exposta por Ana Varela, e no caso da Axenda 2030 quedou un pouco postergado, e eses sistemas de indicadores aprobáronse 2 anos despois. E aquí me parece que, precisamente, a raíz do que comentaba Carmela Silva con respecto aos cargos locais, resulta especialmente trascendente cales son eses indicadores, non? Entón, seguimos os indicadores da senda con respecto á meta 5.5, vemos que o que se considera é a proporción de mulleres en asambleas legislativas, en asambleas parlamentarias e locais. Pero non se ten en conta o número de presidencias que ocupan ou as áreas nas que exercen esa labor. Co cal, o indicador non é de todo indicativo dese liderado femenino que quere promover, non? Desde outro punto de vista, é certo que o obxectivo 10, que tamén dá título a esta conferencia, fala da reducción da desigualdade nos países e entre os países. Pero non o fai desde unha perspectiva dos colectivos, únicamente hai o apartado 10.2, a meta 10.2, fai referencia expresa ao xénero. E outro tema moi importante que antes saía aquí, que é o tema da importancia da tecnoloxía, non? <laughs> E do acceso á innovación e a presencia da muller na toma de decisións nese sentido. E aquí resulta chamativo que dentro do propio obxectivo 5 sí se establece unha meta de acceso aos recursos tecnolóxicos, pero logo no gran ODS novo relativo á innovación non aparece ningunha soa referencia ás mulleres, non? Finalmente, bueno, en relación co ODS, tamén me gustaría destacar a meta 8.5 relativa a ese obxectivo de reducción da fenda de xénero, e tamén me parece moi importante, non, polas institucións nas que estamos e por ese traballo do que falaba a presidenta, non, de cara á integridade, e tamén dese tipo de liderado femenino posiblemente diferente, non, do actual xeito de entender o liderado, non, polo seu alto grado de masculinización. Nos parece moi interesante ter en conta o obxectivo 16, que fala de institucións inclusivas. Non é posible que existan institucións inclusivas, xustas e transparentes sin a participación das mulleres. E, de feito, a meta 16.7 vai disto, vai de garantir a adopción en todos os niveis de decisións inclusivas, participativas e representativas que respondan ás necesidades. Esas necesidades, se as mulleres non forman parte desa toma de decisións, se non forman parte desa estructura, non van poder ser valoradas nin van dar lugar a instituciones xustas, transparentes e inclusivas, non? Pero ademais hai outro punto de vista con respecto a este obxectivo de paz, xustiza e institucións inclusivas, que é o punto de vista que agora mesmo está en estudio no seo do Consello de Europa, tamén por parte de Transparencia Internacional, que consiste en analizar se o impacto das actuacións pouco íntegras é maior nas mulleres, por ser o grupo máis vulnerable e entón, polo tanto, con maior demanda das administracións públicas. E outro punto de vista, e aí é importante que as mulleres estean, e outro punto de vista é se hai un estilo de liderado diferente de maneira que a presencia de mulleres á cabeza das institucións públicas ten incidencia nunha mellora da percepción das institucións por parte da cidadanía, non? Polo tanto, para min estes obxectivos ou estas ideas enmarcan bastante a Axenda 2030 en relación co liderado femenino. No noso caso, creo que hai que distinguir, con respecto que a cuestión que me trasladabas, non, da actual situación, non, na dirección pública española, creo que hai que distinguir un pouco o nivel político do nivel directivo, non? Quero dicir que o nivel político e a presencia nos plenos, nos parlamentos, ten moito que ver coa inclusión do principio de presencia equilibrada na Lei Orgánica de Igualdade das mulleres e dos homes, non? E de feito isto, no último índice europeo de xénero, pois se destaca, non é o maior avance que houbo a partir desa lei orgánica, pasan, pois, no 2010 estaban no 34% e no 2020 están no 42%, non? A nivel directivo que nos atopamos, pois, paréceme moi necesario analizar cal é a situación da dirección pública española, porque aí se produce o que tamén comentaron. as miñas compañeiras de mesa antes, que é a dirección inversamente proporcional entre número de funcionarias, número de persoas formadas e número de persoas en postos de dirección, non? E aquí o que temos que salientar é que, por desgracia, no noso sistema non hai un modelo de dirección pública profesional. Non existe. O único que hai é un artigo 13 no Estatuto Básico do Empregado Público que sinala que o directivo funcional é o que realiza funcións directivas e logo, ademais, bueno, establece uns trazos, non? Que é un principio de idoneidade, unha avaliación por desempeño e un control de resultados, non? E o que nos atopamos é que ningún destes aspectos foron desenvolvidos, non? A nivel autonómico melloramos? Bueno, pois non, porque na nosa lei autonómica establécese tamén con carácter xeral esas mesmas notas, non, de respecto á dirección pública, pero demórase a un desenvolvemento regulamentario que non se produciu, non? E entón xorde a seguinte pregunta, as entidades locais podemos facer algo? Bueno, pois no caso das entidades locais temos dous artigos que regulan esta cuestión, que é o 32 para diputacións cabildos e o artigo 130 en relación coas entidades locales, non? E aquí o que nos atopamos é que a marxe é moi corta, non? Porque houbo unha recente, bueno, unha sentencia do Tribunal Supremo do 2019 que di que as entidades locais únicamente temos marxe para excepcionar que poidan ser ocupados algúns postos directivos por persoal laboral e fixa retribucións pero respecto do réxime temos que agardar a regulación que fa o Estado e as comunidades autónomas. Esta sentencia produciuse precisamente a raíz do regulamento dunha diputación que resultou anulado, non? Por lo tanto, parecen, bueno, consideramos que resulta de especial interese precisamente conectar esta posibilidade que nos ofrece a Axenda 2030 e situar na axenda política pois, unha regulación para todas as administracións públicas que regulen o directivo público profesional cunha perspectiva de xénero, non? Neste sentido, hai agora mesmo en tramitación un anteproxecto da Lei de Función Pública que parece ser que vai a afrontar ou vaise a enfrentar a esta cuestión. A nota que pecha a consulta sinala que o tema do directivo público profesional foi o que suscitou un dos que suscitou maior participación, pero bueno, desde o punto de vista da designación, mesmo das retribucións, non recolle esta nota final ningunha preocupación pola perspectiva de xénero si o recolle en xeral co emprego público, basicamente cos temas que aquí tratamos, non? Como afectan os cuidados á carreira profesional e con carácter retributivo, pero non especificamente respecto do directivo público. Sí. Sí. Es que non Sí, sei se non escoito. Perdón. Sí. Perdón, non sei se Margarita das por rematada a túa intervención ou simplemente Sí, sinalaba esa importancia de esa regulación dun estatuto de dirección pública desde unha perspectiva de xénero, sí. Ajá. Sí, entón, estamos moi ben, pois tamén teño que decir que estás poñendo de arriba da mesa importantísimas cuestións, simplemente quería chamar a atención a ese carácter transversal pero fragmentado do obxectivo de igualdade de xénero na Axenda 2030, apuntando como estás apuntando a garantía o obxectivo do acceso das mulleres aos recursos tecnolóxicos, pero, sin embargo, non garante o acceso das mulleres á innovación que, como ben dis, non aparecen. Tamén, pos moi importante, estás poñendo de manifesto a importancia do liderado femenino para garantir o dereito, o obxectivo desas institucións sólidas, inclusivas, xustas e transparentes, non? Apuntas a un estilo de liderado diferente e tamén a necesidade, verdade, dunha regulación para as administracións públicas donde regule o colectivo público profesional con unha perspectiva de xénero que en ese sentido se analice ex ante da regulación ese impacto que vai a ter nesa perspectiva. A verdade é que vamos moi xustos de tempo porque me dixeron que isto debería rematar ás 11, entón teño que, bueno, prescindir de algunhas cuestións que sinceramente gustaríame plantexarvos, pero si vos parece, casi vou a facer unha reflexión de peche para darvos a palabra a cada unha de vos para que apuntedes o que vos pareza en relación cos temas importantísimos que se están poñendo de arriba da mesa. Estábamos fai uns anos, é moi breve, pois li unha entrevista a unha primeira ministra islandesa cando lle preguntaban cal fora o erro máis importante da súa acción política en aras á igualdade dos sexos, e respondeu que na súa acción política esqueceuse dos homes, verdad? E, neste sentido, fai pouco dicía a presidenta da Diputación que todos temos que implicarnos neste obxectivo, non? A verdade é que os homes soen ser reticentes a perder a súa posición nunha sociedade patriarcal, pero é verdade que tamén teñen moito que ganar ca igualdade de xénero, verdad? De aí a importancia de traelos á loita pola igualdade. Por eso, xa digo, esta derradeira pregunta un pouco a modo de peche máis amplia e xeral para as tres mulleres integrantes de esta mesa, gustaríame plantearlle, e seguindo un pouco na liña do que dicía Chimamanda Ngozi, que decía todos deberíamos ser feministas, pois gustaríame preguntar que podemos facer as mulleres ou que podemos facer a sociedade enteira para acadar a igualdade de xénero, en que medida as mulleres do sector público poden impulsar esa igualdade real, en que instrumentos podemos apoiarnos para esa tarefa. Si vos parece, empezaríamos seguindo orden, pois o primeiro Margarita, en este caso, despois seguiríamos con Ana e finalmente por Concepción, tendo en conta esa hora de peche das xornadas. Margarita, si fas o favor, pois tes a palabra, moitas grazas. Moitas gracias. Bueno, pois plantexas interesantes reflexións para rematar que é un pouco difícil resumir, non? Bueno, o primeiro que hai que poñer de manifesto é que hai instrumentos. O noso ordenamento xurídico e desde unha institución, non, experta en dereitos fundamentais como a que lideras é evidente, non? O noso marco constitucional e entrada dos tratados internacionais a través do artigo 12 da Constitución, pois danos un soporte suficiente, non? Sobre todo despois do desenvolvemento pola Lei Orgánica de Igualdade, non? Que contempla, para min, tres instrumentos fundamentais, non? Por un lado, o principio de presencia equilibrada, que demostrou o seu éxito alí onde se establece de forma vinculante. Pensemos que ese principio de presencia equilibrada, con respecto ao Poder Xudicial, donde falaba desde desa gran fenda, non? Pois aí o recolle respecto da Comisión de Igualdade do Consello Xeral do Poder Xudicial, limitado a ese, non? Que o recolle expresamente a Lei Orgánica. En relación coa televisión e cos medios de comunicación, pois aí ni siquiera hai presencia equilibrada, aí é unha aproximación, non? E con respecto a nombramentos de cargos directivos ou cargos públicos, bueno, é complicado porque neses casos trátase de nomeamentos individuais, entón aí establécese como un principio, non? A acadar, pero non se establece cun carácter tan vinculante, si así en comisións de avaliación, si así en órganos colexiados, etcétera, non? Pero cando se trata de nomeamentos individuais é moito máis complicado, non está establecido un sistema, non? Pero, bueno, de feito, este é un principio novidoso introducido por esta lei que sí que alí onde se establece con carácter vinculante, pois dá uns resultados efectivos, non? Por outro lado, destacaría tamén o aspecto da conciliación. E aquí paréceme moi interesante termos en conta que neste ano pois, entra en vigor completamente a igualdade de duración do permiso de paternidade, que é unha novidade normativa que eu creo que vai axudar a que non penalice o feito da maternidade únicamente ás mulleres. En cambio, queda pendente esa regulación da que todas falabades, non? Do asunto dos cuidados, que va moito máis alá dos fillos, no caso das mulleres. Queda pendente esa regulación. E, en tercer lugar, gustaríame destacar, con respecto aos instrumentos normativos, a posibilidade que nos ofrece a realización de plans de igualdade no seo das administracións. A elaboración destes plans de igualdade está previsto no Estatuto Básico do Empregado Público para todas as administracións. Para a Administración Xeral do Estado, Especificamente na lei orgánica e tamén na normativa autonómica sobre igualdade está previsto o plan autonómico, non? Que acontece aquí? Comprería, de algunha maneira, clarificar a normativa aplicable, non? Porque, de algún xeito, creo que foi Conchi expresou a importancia de que desde as administracións a nosa propia casa, non, estea aliñada co principio de igualdade, non? E aquí hai unha asimetría de normativa aplicable, non? Pois o desenvolvemento da regulación dos plans de igualdade non se atopa na lei orgánica, que regula do artigo 41 ao 47 os plans de igualdade da empresa, pero adícalle moi pouco espacio aos plans de administración. Acaba de ser obxecto os plans de igualdade de desenvolvemento regulamentario, especialmente coa novidosa introdución da auditoría retributiva, pero non hai claridade, máis ben, desde o Instituto da Muller se apunta a que, tal e como está configurado o seu ámbito de aplicación, non chegaría ás administracións públicas, únicamente a auditoría retributiva respecto do persoal laboral. Polo tanto, comprería ter tamén normas de desenvolvemento e claras, non, para a elaboración deses plans de igualdade no seo da administración. Como dicía Conchi, con esto remato, vense de aprobar o terceiro plan de igualdade da Administración Xeral do Estado, e aí gustaríame destacar que entre as medidas que contempla ao longo do seu eixo terceiro, chámame a atención o recoñecemento que hai, non? Que me parece por outro lado honesto, pero de que realmente aínda, con respecto á fenda salarial, aínda o obxectivo consiste en realizar, ou a acción consiste en realizar un análise para comprender mellor a situación, dado que a evidencia apunta que o desigual reparto de cuidados explica por que as mulleres non acadan os mesmos resultados, non? Pois a análise aínda témola pendente de facer. E, por outro lado, aí prevese unha medida que en principio apunta interesante, promover a aplicación dese principio de presencia equilibrada en postos de nivel 29 e 30, pero logo un, cando lee o contido da acción, dáse conta de que aínda é preciso analizar como opera do teito de cristal no eido da administración, non? Entón, bueno, consideramos que é un bo avance, pero que ese recoñecemento desas medidas, pois, de algunha maneira ilustra todo o camiño que aínda está pendente por recorrer na toma de datos, non? E na análise de que é exactamente o que acontece no sector público cando está rexido polos principios de mérito, capacidade, legalidade, e entón isto é pouco compatible cunha situación pouco equitativa en materia de retribución, non? Entón, efectivamente, hai que analizalo. Moitas gracias. Moitas grazas. Pois xa, sin máis demora, lle paso a palabra a Ana. Moitas grazas, Ana. Cando queiras. Moitas grazas. Eu vou tratar de facer outro ángulo totalmente distinto. Eu, seguindo a estela de Kennedy, non teño que preguntar que pode facer os Estados Unidos por min, senón que podo facer eu polos Estados Unidos. Que podemos facer as mulleres por nós mesmas e por responsabilidade social? Porque non sei se recordades unha cifra que saíu no ano 2015 da consultora McKinsey, que decía que se avanzábamos na igualdade no ano 2025, o PIB mundial crecería por ano uns 12 billóns de euros. Esos son 10 veces o PIB de España. Entón, temos que facelo por nós e pola sociedade en xeral. Que podemos facer individualmente? Creo que hai cinco cousas que podemos facer as mulleres, tanto no eido público como no eido privado. Primeiro, ter os nosos activos ao día, os coñecementos, a experiencia e a actitud. Temos que decir sí a novas experiencias. Hai que ter apertura hacia esa... De coñecementos soemos estar moi ben, outra cousa é a posta ao día, esas 2,4 horas adicionais que dedicamos ao traballo non pagado restan que podamos seguir tendo actualizacións como os nosos colegas, pero coñecementos non é donde temos que traballar. Temos que traballar na experiencia, aceptar esas experiencias, como decía Concepción, de que ás veces non aceptamos, e os marróns, o chamo marróns, que antes decía de situacións de crisis, ese acantilado de cristal, poden ser moi boas oportunidades para demostrar o valor das mulleres. E logo hai que ter unha actitud positiva. Temos que chegar todos os días ao traballo pensando que podemos facer. E nesto, eu que son unha gran lectora, recoméndovos o libro de Viktor Frankl, Un hombre en busca do seu destino, que é unha ledicia ler como este home nas peores circunstancias nun campo de concentración elixe sempre a actitud que ten que ter na vida. Bueno, pois eso tamén é moi importante. Entonces, ter os nosos activos ao día. Segundo, comunicar. Temos que decir que é o que sabemos facer, cales teñen sido os nosos logros. Temos que, sen ser huecas, vendedoras de fume, cousas desas, hai que saber dicir ás veces que é o que temos feito. Os nosos xefes, pero tamén as outras xentes que nos están na cadea de mando. Terceiro, e vou moi breve porque sei que estás sufrindo por esto. Temos que dar a coñecer os nosos intereses. Non podemos deixar que alguén asuma por nós o que queremos. Que teñamos fillos, que teñamos pais, que teñamos outras circunstancias, non quer decir que non queramos embarcarnos. Eu teño un exemplo moi cercano de unha persoa que dixe, non, bueno, como ti tes fillos, bueno, mira, es que meus fillos xa están fora da casa, e a mellor teño outras solucións. Entón, temos que falarnos por nós mesmas. Unha cuarta cousa que non dedicamos, falo en primeira persoa, as mulleres, é a crear unha marca personal. Temos que ter unha marca personal. E temos que pensar que atributos queremos que se asocien con esa marca persoal. Eu fixen a reflexión para min. Ollo, hai que traballalos, eh? Non vale decir eu quero ser así e logo non facer. Para min é importante a accesibilidade, é importante ser constructivo, é importante a integridade, e a integridade máis aló de non coller diñeiros, e implica unha coherencia en todos os aspectos profesionais e persoais que non sempre é fácil de manter. Hai que facer o que dicimos e non prometer máis do que vamos facer así como construímos a reputación. Hai que ter unha ética do traballo. A sorte vén de visita, pero normalmente non se queda. Eu creo que na miña marca me gustaría ter unha mente aberta e ser respetuoso e agradable no traballo. E aquí quero dicer unha cousa cousas simples como estar presente, agradecer, compartir os demais, poden ser moi importantes. E a multitarea, en esto as mulleres, e falo por mí, somos especialistas, pode ser un gran obstáculo para crear esta situación que se perciba como respetuosa. Inda que podamos facelo, ás veces temos que ter cuidado con eso. E finalmente, unha cousa que tamén, o quinto elemento que nos costa moito ás mulleres, o networking. Temos falado moito das redes, eu recentemente creei con outras colegas, por certo, outra delas galega, o Club de Executivas Españolas en París. Entonces, bueno, hai que crear redes de conexión. Este networking, polo xeral, a min, que non é unha cousa que me entusiasme, funcióname mellor cando hai autenticidade, porque debe ser agotador estar pretendendo todos os días ser o que un non é. E para min significa construir relacións reais e significativas que se construen e se nutren ca interacción cara a cara e as conexións persoais. Teño unha gran pregunta para min mesma neste mundo digital, como nas redes sociales para min son útiles, pero na miña opinión é difícil construir relacións sólidas, duradeiras, profundas, só basada nas redes sociais. A segunda cuestión é, eso é para qué, como facemos networking, con quen. Eu creo que hai que facer networking con todo o mundo. Nalgúns casos a xente que ten unha situación de máis poder, bueno, pois pode ser interesante, pero creo que é importante facer networking con moita xente e fora da nosa zona de confort, porque xeralmente estamos moi cómodos cos nosos compañeiros de sempre, pero probablemente as oportunidades non virán de aí. E como? Eu digo o que a min me funciona. Moitas veces pedir consello é unha gran forma de poder chegar a xente que tamén a xente valore. E a segunda forma de como é ser útil primeiro. Se eu quero traer axuda, hai que ser xenerosos. Non hai que buscar un obxectivo nesta actividade, ao menos eu así o concibo. Hai que ser xenerosos. Hai que ser útiles primeiro, brindar información, ofrecer consello, dar axuda, asesorar a outras persoas, involucrarse, aparte de que é moi gratificante dun punto de vista humano, soe traer rendementos. Así que, bon, para terminar, querría decir que temos recorrido un gran treito na igualdade de xénero, quedan cousas por facer, eu son optimista, hai ferramentas, a OCDE publicou o Toolkit para implantar a recomendación de igualdade de xénero na vida pública, que afecta moito a administración, medir, recoller datos, evaluar. Reportar, compararse, aplicar medidas específicas segundo os países e, por último, o que decía eu, isto funciona nas dúas direccións. Hai cousas que se poden facer desde top-down, pero tamén nós temos algo que aportar. Temos que gestionar de forma consciente o noso coñecemento, a nosa experiencia, a nosa actitude, temos que dar a coñecer os nosos logros e intereses, crear a nosa marca personal e facer networking. E con todo, moitas gracias por escoitarme e por terme concedido a oportunidade de compartir este tempo con vos. Moitísimas gracias, a verdade é que interesantísimas reflexións as de Margarita e as de Ana, pero bueno, non paso nin siquera, tomei notas como si estuvera na facultade, interesantísimas, pero non temos tempo, a ver se os organizadores me deixan 5 minutos, sinto moitísimo, pero teño que cortar, entonces antes Concepción, pois tes a palabra. Moitas grazas. Moitas gracias. <clears throat> Moitas gracias, Valedora. Intentarei ser moi breve porque, entre outras cousas, non teño máis que aplaudir o que dixeron as miñas compañeiras, tanto Margarita como Ana. En Margarita, que evidentemente as leis están aí, son unha potente palanca de cambio, pero contra todo pronóstico, as leis non fan milagros e as administracións públicas ás veces non cumplimos de todo as leis. A Lei Orgánica de Igualdade é como unha norma de dereito blando, no? Soft law. Polo tanto, non podemos fialo todo á normativa, senón que, aínda que temos ferramentas como son os plans de igualdades, a contratación, os orzamentos con perspectiva de xénero, tamén penso que hai que ir ás accións, non? Como ben decía Ana, a Asociación de Mulleres no Sector Público, con carácter previo á celebración do seu segundo congreso, fixemos unha enquisa sobre cales eran os puntos que máis lle interesaban ás compañeiras. O primeiro, formación en liderado, en marca persoal, en reforzamento das capacidades, das habilidades directivas. Estamos traballando nelo, axudándoas con neuroliderazgo, formando. É moi importante que isto tamén o fagamos as administracións públicas co noso persoal, evidentemente. A segunda, a creación dunha axenda de expertas, para que ninguén máis poida decir é que non hai mulleres, é que non sei a quen chamar. Pois é moi importante, e aí de feito vese moito as dificultades, non? Porque compañeiras que son grandes profesionais din non, eu experta non me podo inscribir porque non son experta, cando realmente son moi expertas e por iso resulta necesario. A terceira, o networking, é básico e fundamental, non? Es que xerar esas redes, coñecerse e tamén, a veces abordar eso a outras persoas as que non se coñecen, pero que están aí liderando proxectos e que as que poden sumar, non? Porque eu penso que neste tema trátase de sumar. E en cuarto lugar, precisamente, a participación en plans e programas. Dende a asociación participamos nas consultas previas das ordes ministeriais, das leis, dos regulamentos, en calquera situación na que pensemos que haxa que aportar ou haxa que mellorar. Porque eu penso que, aínda que temos moito gañado, sempre digo que me considero moi afortunada de ser muller no século XXI en Europa, porque me parece moi importante a diferencia que existe frente a outros terrenos, frente a outros modelos. As mulleres chegamos á función pública fai pouco máis que 100 anos, co Estatuto da Función Pública de Maura, e se teñen ganado moito. Pero todavía queda moito percorrido por facer. Eu que era moi contraria, por exemplo, ás cuotas, hai sitios aos que se non hai cuotas non se acada a igualdade. Pero, ollo, que as cuotas non están reñidas co mérito, coa capacidade, coa profesionalidade, porque parece que se se fala de cuota, falase de que só vou a colocar a unha muller e non vou a dar o posto que merece unha muller, unha profesional que é muller. Por iso, xa para rematar e non roubar máis tempo, simplemente unha frase que na asociación levamos usando dende o inicio e é que a administración pública non pode desperdiciar a metade do seu talento. Así que moitas grazas, presidenta, moitas gracias, organizadoras da xornada, por esta oportunidade de pór en valor tanto e tanto talento feminino que temos nas administracións públicas. Moitas grazas. Moi ben. Pois sí, pois xa rematamos entón. Volvo a reiterar as grazas por as vosas intervencións. A verdade é que eu aprendín, penso que todos pudimos aprender moitísimo para avanzar neste obxectivo de igualdade. Queda pois rematada esta mesa sobre liderado femenino na administración pública e o seu avance cara a unha igualdade real. Moitas grazas a todos. Moitas grazas, valedora. Moitas grazas, Ana, Conchi, Margarita. Xa as temos cazadas, xa están nesta rede. A vostedes emplázos a dentro de media hora aproximadamente, a partir das 11:30, retomamos coa segunda mesa deste día. Grazas. Ahora sí, non? Imos continuar con esta segunda sesión, con esta mesa 4, que leva por título Cidades sostibles, un reto para o liderado feminino no mundo local na procura de institucións sólidas. Bueno, como a mitade das participantes, aparte de outros idiomas, son castellano falantes, pois nós tamén, ímolo facer en castelán, imos falar en español para comunicarnos mellor. Realmente, en una jornada que tiene por título la Agenda 2030 y el papel de las mujeres en la administración pública del futuro, y esta mañana hacía referencia precisamente al significado que le dábamos a futuro, que era futuro inmediato, absolutamente inmediato, pues tenía que tener cabida a la fuerza, una mesa dedicada a los territorios y las ciudades amigables, porque lo entendemos como una estrategia de referencia en las políticas locales de bienestar y salud pública, y más sobre todo en el contexto de la actual crisis sociosanitaria. Contamos en esta mesa con tres personas, yo creo que con un perfil muy a propósito para abordar este tema de tanta trascendencia en el ámbito local y a nivel global. La Agenda 2030 realmente, tiene un contenido global y se habló ampliamente esta mañana de ello, y al mismo tiempo tiene un enorme contenido local. Y es precisamente, se viene insistiendo en las jornadas en este aspecto, y hoy de manera particular en esta mesa queremos poner el acento, ¿no? Profundizar en el acento, en este sentido. Realmente, el objetivo 11 de los ODS dice lograr que las ciudades sean más inclusivas, seguras, resilientes y sostenibles. Y si empezamos a oír todo este tipo de calificativos y estamos un poco sensibles con temas de liderazgo y de liderazgo femenino y nos ponemos en consonancia con lo que se ha hablado anteriormente, podríamos avanzar también un poco más en que, lógicamente, en este tema el liderazgo de las mujeres es indisociable del contenido de esta ODS. Bien, hablando de estos temas, como decía, contamos con tres personas con un perfil, yo creo que muy, muy a propósito para el desarrollo de esta mesa, que es Ana Oregui Bastarrica. Hola, Ana. Hola, buenos días. Gracias por estar aquí, que es concejala, delegada del Departamento del Territorio y Acción por el Clima del Ayuntamiento de Vitoria-Gasteiz. Ana Oregui tiene un currículum amplísimo, que ella nos mandó un breve resumen, pero realmente la producción que ella tiene es muy extensa y muy importante. Señalar de Ana a su vinculación al mundo local, por supuesto, de una manera muy acusada, y lo señalaba ahora mismo. Ella es arquitecta urbanista y fue entre los años 2012 a 2016 consejera de Medio Ambiente y Política Territorial en el Gobierno vasco, responsable, entre otras cosas, de la culminación de las declaraciones de espacios ZEC de la Red Natura 2000, de la puesta en marcha de la revisión participativa de las directrices de ordenación del territorio, de la aprobación del decreto de paisaje y del impulso de diversos planes y obras e infraestructuras del ciclo integral del agua y de movilidad sostenible. Sostenibilidad, evidentemente, de manera clara, ¿no? Desde 2016 a 2019 fue parlamentaria por Álava, en el Parlamento Vasco. Fue presidenta de la Comisión de Derechos Humanos e Igualdad y demás cosas. Y muy importante también quiero reseñar Tuvo más actividades, ¿eh? Miembro de la Comisión de Incompatibilidades y coordinadora del Intergrupo Parlamentario para el seguimiento e implementación de los ODS, precisamente. Bien, realmente xa vamos a hablar de estos temas. Voy a hacer primero la presentación de las otras dos participantes, pero no cabe duda que teníamos que contar con una representante, digamos, tan especial del Ayuntamiento de Vitoria, cuando Vitoria, pues, es un referente y cuando Ana participó de una manera tan activa en que fuese precisamente ese referente. La segunda participante, por lista, digamos así sin más, es Amalia López Acera, es periodista. Hola Amalia, gracias por Hola, estar buenos ahí. días. Amalia es licenciada en Ciencias de la Información y máster en Marketing Digital y Social Media. Es funcionaria de la Administración y ha tenido diversos cargos dentro de la Administración de la Comunidad Autónoma Valenciana. Acaba de publicar un libro que se titula Guía para elaborar un plan de comunicación en la Administración Pública y Amalia ha recibido infinidad de premios. Voy a citar uno, la verdad es que 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6, 7 podía citar, pero sabéis que se celebra hoy el Día de la Danza y entonces había un acto y una representación y entonces, bueno, estuvimos allí, se ha retrasado un poquitín toda la intervención, por eso resumo los currícula, pero realmente, bueno, ya se va a ver en la intervención la entidad de las personas participantes, ¿no? Decía que como premio voy a citar uno, que es el del Premio Día de Internet 2017 a la mejor marca personal en redes sociales. Y señalo esto porque precisamente se ha hablado en la mesa anterior de la importancia de la marca personal y siempre, ¿eh? Por supuesto, pero de las mujeres de manera muy particular. Bueno, la tercera participante que está aquí al lado es Inmaculada Viña Carregal. En la actualidad es directora de los servicios del órgano para la gestión de la recaudación e inspección, de los tributos e ingresos locales delegados por los ayuntamientos en la Diputación de Pontevedra. Bueno, yo creo que queda mucho mejor cuando decimos oral simplemente, ¿verdad? Porque si no es larguísimo, pero es un puesto fundamental. Es funcionaria, como lo reconocía esta mañana la presidenta de la Diputación, es funcionaria de la Administración local con habilitación de carácter español en la subescala intervención tesorera, categoría superior, desde el año 1989. Está en posesión de muchos diplomas de directivos de la Junta de Galicia, fue secretaria general y del Patrimonio de la Consejería de Economía, Hacienda y Patrimonio. Bueno, y muchas cosas. Fue interventora general de municipios de poblaciones de tamaño, o sea, de grandes poblaciones en Cataluña, en Mataró y en Galicia, en Santiago de Compostela. En el caso de Cataluña estuvo durante 10 años y un poco más, y en Santiago de Compostela pues casi 9 años también. Bueno, fue interventora general, jefa de contabilidad y jefa de presupuestos en diversos ayuntamientos del régimen común de la Comunidad Autónoma de Galicia y también de Cataluña, y realmente, bueno, no terminaría con el currículum tampoco, como en los casos anteriores, con el currículum de Inma, porque tiene experiencia docente y tiene amplia experiencia. Bueno, estas pinceladas tan sumamente breves yo creo que ya nos permiten de alguna manera ver la importancia que dentro del diseño de estas jornadas le asignamos, ¿no?, al tema esta de los espacios sostenibles. Hoy se habló mucho y se ha hablado durante todo este tiempo de los espacios públicos y, evidentemente, la existencia del espacio público es una condición fundamental para la supervivencia de la democracia, ya que se trata de un ámbito de uso colectivo, libre, heterogéneo, multifuncional e integrador. Realmente, hablar de territorios y ciudades amigables, como decía antes, como una estrategia de referencia en las políticas locales de bienestar y de salud pública, es obligado siempre, desde que la Organización Mundial de la Salud, digamos, lo impulsó. Realmente el punto de partida está ahí, pero todo este proyecto se ha ido variando, se ha ido enriqueciendo y hoy tendremos ocasión de conocer su puesta en práctica, en el caso de Vitoria en concreto, y bueno, experiencia de la que Inma también nos hará referencia. Y lo que se hace muy necesario hoy es una relectura y adecuación del proyecto inicial, porque hay algo en lo que estamos trabajando de una manera muy activa, que es, diríamos, en la revisión del paradigma de envejecimiento activo. Realmente todo este modelo tiene mucho que ver con el problema, con todo el tema del envejecimiento activo y saludable, y han pasado años, hay experiencias de revisión, pocas por lo de ahora, pero interesantes de todo este tema del paradigma, y es fundamental. Pensemos que el incremento de la edad media de la población afecta a la composición de todos los grupos de población. Por lo tanto, hay que hablar de ciudades para todas las edades, ciudades inclusivas, necesariamente, quiero decir, no porque se quiera hacer una integración, sino porque es necesario. Entonces, la proximidad de la administración local a la ciudadanía y a sus organizaciones facilita realmente la implementación, diríamos, de toda esta serie de espacios, de dotarlos, porque permite tener un conocimiento más inmediato y real de su problemática, que es fundamental en este modelo, y posibilita además una mayor celeridad en la toma de decisiones y en la aplicación de medidas ante cualquier problema, a desarrollar un nuevo tipo de liderazgo democrático de la administración local, propiciando un cambio en la forma de prestar los servicios desde la intersectorialidad y contando con la participación de los agentes sociales. Evidentemente, no es novo, la administración viene avanzando mucho en esto. Lo que quiero decir es que este tipo de proyectos pone el acento precisamente ahí y los impulsa, no los descubre, lógicamente, ¿no? Por lo tanto, territorios y ciudades amigables buscan mejorar los entornos en los que las personas pueden ganar y perder calidad de vida, bienestar y salud, teniendo en cuenta factores externos como son el medio ambiente, el empleo, la educación, la vida familiar y relacional, la vivienda, la desigualdad, que entre otros son los principales determinantes de la vida de las personas y trascienden el ámbito de la atención sociosanitaria. Temas que evidentemente la situación que estamos viviendo ha puesto, digamos, le ha dado una especial relevancia, porque entre las muchísimas cosas que ha puesto en valor esta situación que estamos viviendo es el redescubrimiento, o profundizar más en el valor que tiene la proximidad. Y realmente un proyecto de este estilo tiene en el centro la proximidad a todos los niveles. Entonces, no me toca a mí hablar precisamente, quiero decir, no es de lo que se trata fundamentalmente, sino de daros el paso. En primer lugar, a Ana Oregi. Yo creo que siendo Vitoria, digamos, un paradigma, podríamos decir, en cierta medida, ¿no?, de lo que es todo este programa de ciudad sostenible, pues yo creo que te invitamos, ¿no?, a que nos cuentes la experiencia de Vitoria y lo que consideres oportuno, ¿no? Sí, muchas gracias. Muchas gracias también por la invitación, por permitirme estar aquí con vosotras en este foro tan interesante, ¿no?, y tan necesario. La verdad es que yo soy, como lo habéis comentado, soy arquitecta urbanista especializada en urbanismo, soy funcionaria del Ayuntamiento de Vitoria-Gasteiz en origen, eso siempre está ahí, y luego, he ido pasando por diferentes niveles de administración en cargos de responsabilidad, pero siempre he estado muy ligada al medio ambiente, a la sostenibilidad, y la verdad es que la apuesta de esta ciudad, de mi ciudad, Desde hace más de 30 años es una apuesta por una ciudad a escala humana. Ese es un poco nuestro lema, nuestra guía, nuestro norte. Y ahora es una cuestión que parece evidente, ¿no? Y que en todos los sitios hablamos de sostenibilidad, hablamos de ciudades para las personas, ciudades 880, que son amigables para personas de 8 años y para personas de 80 también. Tenemos todo este tipo de claims, digamos, o de eslogans que son muy interesantes y que reflejan muy bien el sentir general de la sociedad, yo creo, también las necesidades. Pero hace 30 años esto no era así. Hace 30 años hablar de sostenibilidad era empezar explicando lo que esa palabra quería decir y en qué nos queríamos meter. Era una época en la que las ciudades apostaban sobre todo por hitos arquitectónicos, no tanto por el concepto de la ciudad y del espacio público, sino más por el hito, el icono, la gran obra que de alguna manera reflejase o pusiese en el mapa a su ciudad, ¿no? Yo creo que en aquel momento la apuesta de Vitoria fue inteligente, interesante y bueno, pues también fruto de una serie de circunstancias que se daban políticas también, ¿no? Y con un alcalde con una gran personalidad que durante muchos años estuvo al cargo de la ciudad desde el inicio de la democracia. Y bueno, pues apostó por esa ciudad a escala humana y desde el principio apostó por la sostenibilidad. Vitoria empezó el viaje hacia la sostenibilidad en los años 90. Fuimos la primera ciudad del Estado en firmar la Carta de Aalborg y en adoptar la Agenda 21. Estuvimos implicados en los Objetivos del Milenio y, por supuesto, en la Agenda 2030 y en los ODS actualmente, ¿no? Y esto, como por no extenderme mucho, esto os voy a dar solamente tres hitos, ¿no? Que creo yo que es muy importante lo que ha ido haciendo la ciudad. En los años 90 dio lugar lo que yo suelo llamar la revolución verde en Vitoria. La apuesta fue por los espacios verdes, las infraestructuras verdes, lo que ahora llamamos soluciones basadas en la naturaleza. Y entonces lo que hacíamos era recuperar espacios degradados, recuperar infraestructuras verdes, tanto hacia adentro como hacia afuera de la ciudad. Y bueno, pues eso dio lugar al anillo verde, que no existía y que ahora mismo es uno de nuestros iconos, una de nuestras señas definitorias. En la siguiente década, en los primeros 2000, la apuesta radical, que yo creo que fue muy radical en ese momento, fue la movilidad. La movilidad entendida como espacio público, como la necesidad de implementar medidas que favoreciesen la movilidad blanda, amable, cercana, apta para todos y para todas. Y ahí, bueno, establecimos un plan de movilidad y espacio público, siempre ligando los dos conceptos, que nos ha llevado a que pues por ejemplo, la incorporación de la bicicleta en nuestra ciudad es llamativa, ¿no? Cuando nos visitan de fuera son dicen, pero sí hay muchas bicicletas, y además de todo tipo, ya tenemos bicicargos y bueno, ya tenemos un poco de todo, ¿no? Familias, hacen nos parecéis un poco Copenhague. Y bueno, pues nos enorgullece decir que ese viaje que continúa, ¿eh? Todas estas cosas continúan y no te puedes dormir porque hay que seguir trabajando. Y eso fue pues en esa década de los 2000, donde se dio ese impulso diferente y también en otra política que es también de ciudad para las personas, ¿no? De ciudad a escala humana. Y ahora mismo estamos con las rehabilitaciones de los barrios de la industrialización de los años 50, 60, que requieren también esa visión no solamente de rehabilitar los edificios, sino de recuperar el espacio público y de acercar esos barrios con sus tejidos sanos y vivos a toda la ciudadanía y bueno, pues que tengan esa calidad de escala humana. Un último apunte, porque os puede interesar también, y además yo creo que Galicia tiene una estructura poblacional que en parte podríamos asimilar a Álava. Tenemos una ciudad grande, que somos Vitoria, 250.000 habitantes, pero dentro del municipio de Vitoria tenemos 64 pueblos que son aldeas, 63 pequeños pueblos que tienen sus concejos, son administraciones. Creo que vosotros también en Galicia tenéis algún sistema territorial también parecido, ¿no? Con las parroquias, o bueno, no me voy a meter en donde no sé, pero creo que también territorialmente tiene alguna similitud. Y bueno, pues eso genera un reto importante, porque las personas que viven en los pueblos Tienen también los mismos derechos a vivir en un entorno amable y en un entorno que les acompañe en todo su desarrollo vital y claro, por la dispersión, por la falta de densidad, por las conexiones, etcétera, pues el reto es tremendo. Es mucho más fácil trabajar en la ciudad compacta, que en esa dispersión por el territorio, pero que al mismo tiempo creo que es un valor y es una riqueza que tenemos. Muy bien, Ana, muchas gracias. Continuaremos con Vitoria, lógicamente. Ahora le quería preguntar a Amalia, que evidentemente en todo esto, en toda acción pública, es fundamental la comunicación, evidentemente, y esta mañana se insistía además en la importancia en que las mujeres comuniquen y comuniquen lo que realizan, ¿no? Entonces, bueno, yo te quería preguntar en primer lugar por qué es importante la comunicación con las ciudadanías en las administraciones locales, ¿no? Hola, buenos días y en primer lugar, gracias por la invitación, por poder estar aquí con vosotros de forma virtual, aunque me hubiera encantado poder estar allí de forma presencial, sobre todo, bueno, pues saludar desde aquí a Concha Campos Acuña y María Cadaval, que son compañeras de la Asociación de Mujeres en el Sector Público, ¿no? Y bueno, pues desde aquí un abrazo y muchas gracias a todas y bueno, pues por la oportunidad de compartir. He estado siguiendo esta mañana, en los ratos que he podido, las intervenciones. Y bueno, me preguntas por la importancia de la comunicación, ¿no?, que tiene para las administraciones locales, ¿no?, la importancia, lo que supone. Pues en definitiva supone contar todo lo que estamos haciendo, ¿no? Yo creo que es fundamental, como comentaba Ana, el proyecto que habían tenido, ellos habían puesto en marcha, es fenomenal y está genial, pero eso hay que contárselo después a los ciudadanos, hay que decirles qué es lo que estamos haciendo. Entonces, para ello necesitamos la comunicación, no solo para informar, sino también es muy importante para poder conversar con ellos, porque ya no se trata solamente de hacer cosas para los ciudadanos, sino de hacer cosas con los ciudadanos. Y ahí entramos y entroncamos mucho con todo lo que tienen que ver los ejes, de, por ejemplo, del gobierno abierto, los ODS, ¿no? Necesitamos administraciones, cuando hablamos de que sean transparentes, participativas y colaborativas, sin la comunicación es muy complicado poder hacerlo, ¿no? Qué mejor que utilizar todos los canales y las herramientas que tenemos, bueno, pues para acercarnos a los ciudadanos, ¿no? Yo creo que es muy importante generar esos espacios de comunicación y en las administraciones locales, si cabe, mucho más. Yo he estado, como comentabas, en la administración de la Generalitat durante mucho tiempo, en el Servicio Público de Empleo, gestionando la comunicación. Luego he estado 2 años y medio en el Ayuntamiento de Calpe, en Alicante. Y bueno, pues ahora en esta llevo no hace ni un año en la Agencia Valenciana Antifraude, pero sí que si algo tuviera de esos organismos que tiene peculiar las administraciones locales, es que trata la vida de un ciudadano, de una persona, ¿no? Los 360 grados, ¿no? Estamos presentes en la cultura, estamos presentes en el deporte, estamos en la sanidad y eso tiene muchos retos y desafíos en una situación como la que estamos viviendo ahora, ¿no? Y lo hemos visto reflejado en la situación de pandemia, cuando nuestro principal valor, que es la proximidad y esa cercanía física, no la tenemos, ¿no? Se rompió, ¿no? Y ahí es cuando nos hemos dado cuenta en la situación de confinamiento y en estos momentos que estamos viviendo de distanciamiento social, la importancia que es la comunicación y encontrar nuevos espacios para poder comunicarnos con los ciudadanos. Y yo creo que es un reto y un desafío que tenemos por delante, y sobre todo las administraciones locales, para poder acercarse a esos ciudadanos. Yo me acuerdo durante la situación de confinamiento que me llamó una compañera que es secretaria en un ayuntamiento, un ayuntamiento muy pequeñito, y me decía, es que, ¿qué puedo implantar para comunicarles a los ciudadanos, a mis vecinos, ¿no? Las cosas que están pasando? Porque, claro, nosotros, como lo normal es que pasaran al ayuntamiento, se acercaran por aquí, les informábamos, pero ahora no pueden venir. ¿Qué canales o por qué medios les podemos informar de las cosas que estamos haciendo, de las medidas que estamos tomando, ¿no? Entonces, yo creo que, bueno, pues la comunicación Se ha empezado a entender y a comprender que es un eje fundamental en las administraciones públicas en esa vertiente tanto de informar como de conversar con los ciudadanos, ¿no? Además, hay algo ahora que aunque se denoste mucho, ¿no?, todo lo que tiene que ver con las redes sociales y estos nuevos canales, pero es que tienen una ventaja para mí que es muy importante, y es que nos permiten poder, por ejemplo, saber lo que piensa un ciudadano, una ciudadana sobre las medidas que estamos poniendo en marcha. Como comentaba Ana, ¿no?, esas vías verdes, esa bicicleta, esos usos, esas necesidades, ¿no?, el poder trabajar de forma conjunta con la ciudadanía, lo tenemos que hacer en unos espacios que para ello necesitamos la comunicación para que se puedan desarrollar, ¿no? Gracias, Amalia. Realmente, la comunicación fundamental, claro que sí. Ahora le voy a abrir el paso un poco a Inma. La Agenda 2030 ofrece a los entes locales nuevas oportunidades en un marco de desarrollo de una nueva forma de gobernanza local, ¿no? En ese sentido, yo quería empezar, ¿no?, preguntando, a la hora de formular y plasmar las estrategias y acciones de igualdad alineadas con los objetivos de desarrollo sostenible, ¿cuáles son los retos más importantes a los que se enfrentan los ayuntamientos en la búsqueda de ciudades y de espacios inclusivos, seguros, resilientes y sostenibles? Como dice realmente Lourdes. Bueno, muchísimas gracias por darme la oportunidad de estar aquí con todas vosotros. Gracias por haber organizado estas jornadas de una manera tan estructurada, tan bien planteada y con tanta potencia, ¿no? Las mesas que habéis... La propia organización de la jornada dice mucho de la comprensión sobre la Agenda 2030. La Agenda 2030 sabemos que incluye un objetivo, que es el objetivo de igualdad, pero que plantea como eje troncal la transversalidad en materia de género, la transversalidad en la igualdad, en todos y cada uno de los objetivos que plantea la agenda, en los 17 objetivos. Este es un tema absolutamente nuevo, una forma de enfrentar las políticas sociales desde un punto de vista, la política de la igualdad, perdón, desde un punto de vista tridimensional y nuevo, es decir, estamos enfrentando la política de igualdad de la mujer como una política entroncada con las políticas económicas, sociales y de desarrollo. Estamos ligando el desarrollo urbano de una manera absolutamente clara con el principio de igualdad, porque el principio de igualdad está entroncado, y así lo plantea la agenda, con los principios básicos, los derechos fundamentales de las personas. Hemos dicho en las mesas anteriores que somos el 50% de la población y que no estamos representadas en su totalidad en los órganos decisivos de las estrategias políticas, etcétera. Nuestro liderazgo no está suficientemente planteado. Bien, pero digamos que lo que plantea la agenda es esa incorporación, por un lado, pero por otro lado, una mirada. No solamente con que estemos presentes en la definición de las estrategias, con ello hemos solucionado una visión diferente. Tenemos que estar presentes y tenemos que aportar nuestra visión de la realidad, una visión diferente de las ciudades, una visión diferente del mundo y complementar la visión que hasta ahora ha sido mayoritaria en la definición de las estrategias. Esto es lo que yo creo que se plantea como gran reto, porque es una, por decirlo de alguna manera, es un enfoque transformador. Las políticas locales siempre han sido transformadores, pero es un nuevo valor transformador de las políticas locales. De todas maneras, yo antes de nada querría decir lo importante también que me parece como municipalista. Yo he comenzado a realizar mi labor profesional en los ayuntamientos en la época prácticamente predemocrática. Somos algunas muy mayores y también me congratula mucho ver aquí tantas mujeres y estar hablando en estos momentos de objetivos de igualdad. Las primeras que nos incorporamos al mundo local hemos visto crecer el desarrollo local desde el principio y nos hemos dado cuenta de lo importante que son los pueblos, las instituciones democráticas, el poder local, para hacer transformaciones desde abajo de las políticas de las personas, ¿no? Transformación en los planos sociales, culturales, de equipamientos, de salud, de igualdad, etcétera, etcétera. Sin embargo, también hemos visto, y lo quiero decir, cómo hubo un punto, a mi juicio, de retroceso con la publicación de la Ley de Racionalización de las Entidades Locales, que supuso un recorte de competencias y un recorte en España del reconocimiento de lo que había sido históricamente el principio de subsidiariedad, entendido como todo aquello que no hace o que no tiene competencia para hacer otras administraciones, se hace desde las administraciones locales porque son las más próximas al ciudadano. Esto me decís, bueno, esto es el cuento que cuentan todos los municipalistas cada vez que hablan. Sí, esto es el cuento que contamos, pero lo contamos también en el principio de igualdad, porque tenemos que verlo en todos los frentes. Y os quiero decir, para aquellas que no estemos puestas en la legislación local, que hemos tenido que esperar, después de la ley de racionalización, hemos tenido que esperar al año 2018, al Pacto de Estado contra la Violencia de Género, para ver reflejado como competencia local el principio de igualdad, para ver reflejado allí, en una modificación que se hizo en el año 2018, la inclusión como competencia local del desarrollo de políticas de igualdad de género en los ayuntamientos. Las personas que me estáis escuchando, vosotras las dos que me estáis escuchando desde Euskadi y desde Alicante, me estaréis pensando, bueno, ¿y esta señora que nos está contando aquí? Aquí nuestra legislación nos decía en el año no sé qué, que no sé cuánto. Sí, sí, vuestra legislación específica os lo podría decir. También lo podría decir la Ley de Igualdad de Galicia. Pero yo os digo, y así os lo reafirmo, que en la Ley de Régimen Local se ha modificado en el año 2018. Con anterioridad, por supuesto, desde los ayuntamientos estábamos haciendo ese tipo de políticas y tuvo que aparecer tuvo que aparecer sentencias constitucionales y tuvo que aparecer el reflejo específico en las legislaciones autonómicas de esas competencias para que las personas como yo, que ejercíamos funciones de fiscalización y control, no tuviéramos que decir esas coletillas de es que esto no es competencia local y por lo tanto no sé qué y por lo tanto no es prioritario. Bueno, no me extiendo. Por lo tanto, para mí, el principal valor que tiene desde el punto de vista de las entidades locales el reflejo de la Agenda 2030 es el reconocimiento del poder local. El reconocimiento del poder local no como una mera, digamos, reproducción y ejecución de políticas y estrategias predefinidas, sino como una manera de estar presentes en la definición de las estrategias mismas del desarrollo sostenible y el sello, digamos, reconocido de que sin los ayuntamientos, sin el poder local, no se llegará a un principio de sostenibilidad, porque somos quien conocemos la realidad, somos aquel poder más cercano al ciudadano y, por lo tanto, con mayores capacidades de transformación, ¿no? Y, por supuesto, en el plano de la igualdad, por supuesto. Somos la primera administración que recibe a las mujeres que sufren violencia de género. No se les ocurre ir a la comunidad autónoma, se les ocurre venir a los servicios sociales del ayuntamiento, pero pensar que tenemos reconocido blanco sobre negro en la ley de régimen local exclusivamente competencias en materia de servicios sociales muy limitadas, que después, por la vía de las legislaciones autonómicas, se fueron complementando. Pero yo creo que esto es un reto y es una oportunidad para poner encima de la mesa cuál tiene que ser el papel reconocido en la legislación española a las entidades locales y, por lo tanto, la dotación de financiación suficiente para llevarlo a cabo. Una financiación que tiene que ser justa, una financiación que tiene que ser progresiva, que, por supuesto, tiene recorrido en el ámbito local para ser verde y que tiene que ser igualitaria. Y después quizá podemos hablar de las políticas que se pueden hacer desde la Agenda 2030 en materia de fiscalidad o en materia orzamentaria. Esa sería una de las primeras cosas a poner encima de la mesa, ¿no? El liderazgo femenino a incorporar en las estrategias, en la definición de las estrategias, en paridad y, sobre todo, el desarrollo ya de políticas de igual transversales de género. Estamos con la Agenda 2030 encima de la mesa. Yo creo que lo que se plantea ya en estos momentos es que quizá tendremos que mudar el concepto que tenemos de concejalías o responsabilidades de igualdad para confluir en unas concejalías transversales, que podría ser una concejalía de transversalidad, una concejalía o un instrumento potente de visualización dentro de los poderes, dentro de las entidades locales, que unieran los objetivos de desarrollo sostenible y la transversalidad de género. Van conjuntamente, tenemos que aprender que esto va de esto, que esto va de desarrollar los informes y las evaluaciones de género en todas y cada una de las políticas que hagamos sectoriales dentro de las administraciones locales, y que solamente de esa manera conseguiremos la igualdad, no la igualdad porque ahora mandamos las mujeres, sino la igualdad porque ha de estar en las políticas representado todas las sensibilidades, ¿no? En las políticas que se desarrollan en torno al objetivo de desarrollo 11, que hemos dado en decir que son las propias y las que más competencias tienen las entidades locales, bueno, la mirada de género tiene una forma de expresión muy, muy, muy determinada, ¿no? Que se puede ver desde la manera en que las mujeres accedemos al conocimiento del espacio público. Todas las mujeres, desde que nacemos, yo creo que tenemos claro cuáles son los espacios públicos que nos están vetados. Las antecesoras nuestras sabían que todo el espacio público les estaba vetado, porque no podían salir, no podían moverse si no eran acompañadas, ¿no? Nosotros sabemos que sí, que todo esto lo hemos superado y lo podemos hacer, pero también sabemos y aprendemos que hay lugares y espacios públicos por los cuales a determinadas horas o determinadas no podemos pasar, ¿no? Por lo tanto, tenemos que ser capaces de encontrar un territorio en el cual todas las sensibilidades de la ciudad, de los pueblos, se vean reflejados. Por eso es necesario, cuando los arquitectos, cuando los urbanistas diseñan los espacios públicos, pues que tengan esta visión de que algunas políticas pueden ser contradictorias con otras políticas y las políticas de sostenibilidad entendidas aisladamente de otro tipo de políticas pueden llevar a generar nuevas desigualdades. Es un poco burdo, pero se me ocurría estos días, porque lo hemos vivido en nuestra ciudad. Recordarás, María José, el tema de la Plaza Roxa. Allí había un espacio diseñado muy bonito desde el punto de vista sostenible, con un espacio para el juego de los niños, ¿no? Pero que tenía unas barreras las barreras verdes, o sea, unas barreras preciosas de carácter verde, pero que impedía que las personas que estaban al cuidado de sus niños accedieran visualmente a ver en qué espacio estaban moviendo los niños, con lo cual hubo que rehacer el espacio y pensarlo de otra manera, ¿no? ¿Por qué ha sucedido eso? Pues ha sucedido porque no se ha pensado con transversalidad el espacio público, que en sí mismo era un espacio, por decirlo de alguna manera, de referencia, es decir, pero le faltaba una de las visiones, ¿no? Lo mismo podríamos decir en el transporte urbano. El transporte urbano, mejor lo sabrá Ana, que es arquitecta, es urbanista que yo, pero cuando hacemos un análisis de género y cuando hacemos un análisis, ponemos el foco en la política de transporte, nos empezaremos a dar cuenta de las necesidades que tienen los diferentes sectores de la población, ¿no? Las mujeres, que mayormente tienen una cierta edad, que viven en el centro de las ciudades y que o las personas que acompañan a esas personas o las personas que se dedican al cuidado de niños que mayormente, de niños y de mayores que mayormente seguimos siendo las mujeres, ¿no? Se encuentran con una necesidad de recorridos que no son homogéneos al uso que se utilizan del transporte público para los temas de la actividad productiva, ¿no? Son recorridos de más proximidad, son recorridos que a lo mejor precisan de una atención específica, De unos circuitos específicos e dun acompañamiento. E isto pois, non está pensado. Los transportes públicos, básicamente, son transportes que acceden de maneira lineal pois, del polígono del trabajador a el centro, y sin más, son recorridos cerrados, ¿no? Cuando hablamos de las necesidades de ciudades saludables o de ciudades amigables o de ciudades educativas, de recorridos seguros educativos, pues evidentemente tenemos que saber qué significa esto con una perspectiva de género. Pero cuando decimos con una perspectiva de género, es que ahora todo tiene perspectiva de género. Sí, es que la tiene. Es decir, es que hay una parte de la población que tiene cosas que decir y que vive esos espacios de manera diferente y, por lo tanto, si queremos hacer un desarrollo sostenible e inclusivo, tendremos que incluir esa mirada. Yo me estoy enrollando como siempre, simplemente decir que todo esto es un cambio cultural, es un cambio es un cambio radical en el planteamiento de los desarrollos y que lo que nos ofrece la Agenda 2030 a los poderes locales, a las entidades locales en este momento o a los desarrollos locales, ¿no? Es por un lado su reconocimiento mundial, por otro lado la posibilidad de que nos dan un instrumento de una forma de hablar universal, es decir, todos entendemos lo que son los 17 objetivos sostenibles, lo único que tenemos que hacer, que no es poco, es localizar en cada entidad local nuestros objetivos alineados a esas políticas, a esos 17 objetivos sostenibles, nos da asimismo una mirada transversal, nos permite, nos pone a nuestra disposición unos indicadores predeterminados, hay 232 indicadores, de los cuales el Gobierno español me parece que ha incluido 160 y pico como propios, pero dentro de esos indicadores hay unos indicadores municipalizados, muchos indicadores municipalizados. ¿Cuál es el reto? El reto es que dentro de esos indicadores hay indicadores bastante desarrollados a nivel de sexo y a nivel de género, básicamente en las políticas que tienen que ver con las políticas de las personas y quizá pocos o no todos los que tendría que haber en las políticas de prosperidad, entre las que está, por ejemplo, las políticas englobadas dentro del objetivo 11, ¿vale? Por lo tanto, un impulso que tenemos que hacer las mujeres es por intentar que los observatorios, fomentar los observatorios provinciales, observatorios municipales y forzar que los indicadores, aquellos que nosotros podamos alinear a los indicadores, o sea, nuestros propios indicadores locales que podamos alinear a los indicadores ya preestablecidos, contengan una visión de género. Y después, otra oportunidad y reto al mismo tiempo es medir. Medir todo aquello que no seamos capaces de medir, no sabemos si estamos haciendo una política correcta o si nos estamos desviando de los objetivos. Por lo tanto, medir y transparentar las mediciones, transparentar, dar cuentas de nuestros resultados. Ahí yo quiero abrir por último una lanza sobre los pequeños y medianos municipios. España mayoritariamente tiene municipios con poblaciones de pocos habitantes, Vitoria o Santiago o Mataró, donde yo he estado, son ciudades que tienen potencia para desarrollar propios instrumentos, pero los pequeños municipios no, y no pueden quedarse al margen de definir sus estrategias. Cualquier municipio tiene unos planes y unas acciones enfocados hacia la igualdad. Se trata de ayudarlos, acompañarlos, a incluirlos en las estrategias, a incluirlos en sus mediciones y facilitarle todas estas tareas que para ahí las diputaciones, presidenta, tienen mucho que decir y tienen muchos recursos que aportar. Y bueno, perdonad, acabo con esta intervención en esta primera parte. Muy bien, muy bien. Yo le quería preguntar a Amalia, que ya tenemos ahí un Un pouco aí más dejada de lado en este momento por el tipo de tema, ¿no? Y evidentemente con la centralidad que tiene la comunicación, y es un ejemplo incluso, no sé, desde ahí posiblemente no lo veáis, pero hay una preocupación por el lenguaje de signos y de hecho hay dos personas que están transmitiendo todo lo que se está diciendo. Quiero decir, esa voluntad de inclusivo está presente ya en esto mismo, ¿no? Quería, Amalia, si nos podías hablar de qué canales deberían incorporar las administraciones locales para mejorar la comunicación con la ciudadanía, ¿no? Se acaba de hacer referencia a Inma a toda una serie de temas y la importancia realmente de que los asuma la ciudadanía. Si no, no hay mejoras en la gobernanza, evidentemente. Bueno, creo que luego Ana me da la impresión de que va a volver por alguna pregunta que le voy a hacer sobre el tema y tú nos lo podías ir ya un poco preparando, ¿no? De alguna manera. Como canales para mejorar, ¿no? Para bueno, pues la comunicación con la ciudadanía, lo más importante es conocer esa ciudadanía a la que nos vamos a dirigir. Y aquí voy a verlo desde una perspectiva de género para que veamos hasta qué punto en la comunicación que hacemos desde las administraciones públicas no tenemos en cuenta la perspectiva de género. Dar un dato, en España, en Twitter hay 11 millones de usuarios, ¿no? Bueno, pues en Pinterest hay 7 millones, pero la peculiaridad es que el 70% de los perfiles que hay en Pinterest son mujeres. Es decir, que si nosotros quisiéramos en una administración llegar a ese público objetivo de mujeres, ¿qué red social nos quedaríamos, no? Pues tendríamos que pensar el buscar un canal como Pinterest cuando sabemos que va a haber ahí un 70% de mujeres. En cambio, es una red social que apenas le hacemos caso, no hacemos caso ni la tenemos en cuenta y son poquísimas las administraciones públicas las que la tienen en cuenta en sus estrategias de comunicación con la ciudadanía, ¿no? Se recurre siempre, pues dices, bueno, pues vamos a estar en Twitter, vamos a estar en Facebook, pero sabemos detrás de esos canales ¿cuál es el porcentaje, por ejemplo, que hay en este caso de mujeres? Twitter es de las redes sociales que menos utilizan las mujeres, ¿no? Y además es que es algo que es muy fácil de poder comprobar y analizar por las propias estadísticas que nos facilitan las redes sociales. Bueno, pues estas cuestiones no se tienen en cuenta. Yo alguna vez desde alguna concejalía de la mujer, pues que querían poner en marcha una campaña de sensibilización sobre, bueno, y ofrecer información a mujeres, me preguntaban, bueno, ¿qué red cogemos? Facebook, estamos en LinkedIn, hablábamos, ¿no?, de Instagram. Digo, ¿habéis pensado la posibilidad de estar en Pinterest? ¿No? Pues hay que saber en dónde están nuestros públicos objetivos y qué canales están. No es tan importante el canal como las personas que utilizan ese canal. Y ahí sí que tenemos que conocer más a los públicos a los que nos tenemos que dirigir. Lo mismo pasa con el caso de los jóvenes, ¿no? Ahora está más de moda, ¿no?, la red social TikTok, ¿no? Pero claro, es que no podemos dejar de pasar por alto que hay 14 millones de jóvenes que están en TikTok en España. Entonces, cuando nosotros nos planteamos acciones de comunicación o queremos contactar desde nuestras administraciones públicas, ya sean administraciones locales o administraciones de mayor tamaño, pues como puede ser una diputación, tenemos que ver a qué públicos queremos llegar y con qué mensajes. Evidentemente no va a ser el mismo mensaje que utilicemos para la población de mayor edad que para la gente más joven. Pero tendremos que ver dónde están para poder comunicarnos con ellos. Esto ha sido bastante significativo también, lo vimos en el caso del coronavirus, ¿no? Con la OMS. La OMS, bueno, nadie duda de la capacidad que tiene como organización, pues, para hacer llegar su mensaje, pues, ya sea a través de los medios de comunicación tradicionales, tiene redes sociales muy potentes. Bueno, pues se dieron cuenta, analizando, que no estaba llegando esa información de calidad, contrastada, veraz, al público más joven. Y claro, se dieron cuenta que los canales que estaban utilizando no servían para ese objetivo. Y entonces decidieron, además fueron pioneros en este sentido, en abrir un canal en TikTok. Y la ONS tiene un canal de TikTok. Cuando hablamos de todo esto del mundo de las redes sociales, en las administraciones públicas, ¿no? Tenemos cierta... nos da como incluso cierto reparo, ¿no? De, bueno, es que nosotros somos muy serios, nosotros cómo vamos a estar en esa red. No, las administraciones públicas tenemos que estar donde estén los ciudadanos. Si los ciudadanos están en la plaza del pueblo, tendremos que estar en la plaza del pueblo. Pero si los ciudadanos están en redes sociales como están ahora, pues tendremos que estar ahí. Pero no todos los ciudadanos, ¿no? ni las ciudadanas, igual que pasa cuando están en el mundo offline, están en los mismos sitios, porque dependiendo de sus gustos, de sus edades, estará en un sitio u otro y según queramos alcanzar, haremos unas acciones de comunicación u otras, pues lo mismo pasa en redes sociales, ¿no? O en el mundo, en el ámbito digital. No podemos llegar en los mismos canales a nuestros mismos públicos objetivos ni con los mismos mensajes. Y esto es algo que las administraciones públicas tenemos que trabajar. Es muy complicado, es verdad, en las administraciones locales, pues porque hay problemas... que sí que es un poco quejarse, ¿no? Pero hay pocos medios, es verdad, hay pocos medios, tanto humanos como materiales, para poder dedicarnos a la comunicación, sobre todo porque la comunicación no se ha visto necesaria. Igual que proponías, Inma, esa transversalidad en la igualdad, también tiene que haber una transversalidad en la comunicación, porque en un ayuntamiento todo el ayuntamiento comunica. Es decir, esto no es una cuestión del área del departamento de comunicación o la que lleva redes sociales, no, es al final de todas las áreas y todas las áreas tienen que tener, igual que tomamos esa perspectiva de igualdad, que es importante esa perspectiva de comunicación hacia el ciudadano. Cuando hacemos nuestras normativas, ¿no? El lenguaje administrativo, lo complicado que resulta para muchas personas acceder a él, ¿no? Pero también los contenidos, qué formatos les damos, cómo utilizamos o ver en qué canales tenemos que estar. Todo eso es importante si queremos al final poder llegar a la ciudadanía. Yo además, en el área de la comunicación y de los canales, creo que se puede hacer mucho por la igualdad, ¿no? ¿Por qué? Pues porque la medida que tiene, por ejemplo, de fijar los contenidos y los temas que se ponen, de cómo se tratan esos temas, ¿no? De cuáles son los de más interés o cuál es lo que puede interesar. Y ahí lo que se comentaba, ¿no? Sobre a la hora de elegir esa agenda setting que hacemos las personas que nos dedicamos a la comunicación y hacíamos se hace en los medios tradicionales, también lo es a la hora de fijar. No se fijan los mismos temas que a lo mejor dices, vamos a hacer este tweet o este Facebook, o en qué aspecto nos fijamos, o vamos a hacer un video tutorial en este aspecto, o vamos a ver si podemos darle ese enfoque diferente, ¿no? Que da esa parte de la población que tenemos una visión diferente, no ni mejor ni peor, sino diferente, ¿no? del mundo. Y ahí, por ejemplo, las mujeres sí que es verdad que nos acercamos más a todas aquellas cosas que son más cercanas y sobre todo algo muy interesante que a mí me parece siempre más pragmática, ¿no? Y eso, ¿cómo lo puedo comprobar y por qué lo puedo decir? Pues porque están las estadísticas. Si yo hago una publicación en Facebook sobre un contenido, puedo saber cuántas mujeres, además, y de qué edades, lo han visualizado, han dado me gusta o han interrelacionado. Ahí tenemos un potencial de aprovechamiento de esos datos de los públicos objetivos que nos dan los nuevos canales digitales, que tenemos que aprovecharlos para el diseño de todas nuestras acciones de comunicación. Incluso pueden incidir en muchos casos a la hora de diseñar acciones o actuaciones concretas, ¿no? Hay algo muy que aquellas personas y algunas de las que están aquí nos están escuchando se dedican a la comunicación, a la gestión de redes sociales. Hay una cosa que se llama la segmentación que se puede hacer en Facebook, ¿no? Y en Facebook tú puedes hacer con tus seguidores de tu página, pero tú puedes segmentar y hacer el mismo publicación dirigida sabía, por exemplo, si va dirigido a mujeres o si va dirigido a hombres. ¿Por qué? Porque no nos podemos dirigir por igual a un hombre y a una mujer en, bueno, pues en diferentes ¿no? En diferentes acciones de comunicación. Imaginemos que es una campaña de violencia de género, pues si nos dirigimos a una mujer nos hablaremos con más cercanía que a lo mejor con un hombre, que decir, si en tu entorno conoces a alguna mujer o el enfoque será diferente. Bueno, pues esa segmentación también las permiten hacer, por ejemplo, las redes sociales para poder llegar de forma más cercana a nuestros públicos objetivos. Y hay que conocer, y claro, conocer todo lo que tiene que ver con la comunicación, todo lo que tiene que ver con ese diseño de estrategias, con esa planificación, lleva aparejado una profesionalización y una incorporación en nuestras administraciones públicas de ciertos perfiles profesionales que ahora no hay. Ya no solamente estamos hablando de periodistas, sino estamos hablando de personas que gestionen redes sociales, webmasters o personas que gestionen las páginas web, ¿no? de nuestras administraciones públicas, personas que se puedan, especialistas en diseño gráfico o especialistas en SEO o cualquiera de los ámbitos que tienen que ver con con el mundo de la comunicación y del marketing, ¿no? Incorporar esos perfiles con esa profesionalización. ¿Y cuál es el problema si estamos hablando de ayuntamientos pequeños, ¿no? Si alguna de las que estáis aquí estáis hablando y dices, pero ¿qué estás diciendo? ¿Cómo voy a incorporar si estamos al final 4 o 5 personas en el ayuntamiento en mi área? Es complicado, ¿no? Y yo creo que ahí es donde juega un papel fundamental y ya que estamos aquí en una jornada organizada por la Deputación de Pontevedra, el papel que pueden jugar las diputaciones para ofrecer esos servicios y ese apoyo a la comunicación a las pequeñas entidades locales, ¿no? Igual que se ofrecen servicios en otras áreas desde las diputaciones, ¿por qué? O yo hago la propuesta, ¿no? Y la llevo haciendo algún tiempo de por las diputaciones pudieran ofrecer esos servicios de, por ejemplo, en un momento dado, de formación para alguna persona del ayuntamiento que pueda gestionar redes sociales, que les pueda asesorar sobre qué espacios, en qué redes sociales estar o no estar, o en un momento hay que hacer un cartel, hay que hacer un letrero, o queremos hacer un videotutorial de un servicio que estamos ofreciendo en nuestro ayuntamiento, pues que un pequeño ayuntamiento no lo pueda hacer por sí mismo, pero que la Diputación organizara o tuviera ese servicio de comunicación, ¿no? Esto es algo que claro, no estamos muy habituados a lo mejor a tenerlo en cuenta, pero yo creo que es una necesidad y es una necesidad que se está imponiendo y se va a imponer más, ¿no? El reglamento que se aprobó el 30 de marzo de Administración Electrónica por primera vez introduce en su artículo 4.c a las redes sociales como canal de comunicación, ¿no? Y de asistencia a la ciudadanía, y lo equipara lo mismo a la atención presencial, al uso del teléfono, al uso del correo electrónico. Yo creo que con ese reglamento las redes sociales han pasado de ser un juego a tener la categoría de un canal más de comunicación. Entonces, como tal, nos va a suponer un reto en la medida en que la ciudadanía también nos va a demandar tener esos canales para poder comunicarnos con ello. Entonces, bueno, pues visto desde esa perspectiva y analizando todas estas, ¿no? todas estas cuestiones, como es la importancia de la comunicación, la importancia que tiene también para establecer esas políticas de igualdad y esa visión más desde género, bueno, pues analicemos qué canales, en qué espacios, bueno, pues podemos estar las administraciones públicas en función de nuestras características, de nuestros recursos y bueno, pues pues al final de cuál es el objetivo que buscamos de poder estar en contacto, ¿no? y cerca de la ciudadanía a la cual servimos. Bueno, Amalia ha lanzado todo un reto, aí queda. Creo que es realmente muy importante. Yo me he olvidado, no, porque he optado antes por no dicir todos los premios que ha recibido Amalia, y uno de ellos era la mejor gestión de redes sociales. Creo que lo ha demostrado, que lo tenía bien merecido, todo ello. Ahí queda, ¿no? Bueno, quería hacer una pregunta a Ana Oregi. Bueno, por querer querría hacerle muchísimas, pero Ella hablaba del modelo de Vitoria y cómo se fue gestando y cómo 30 años, las dificultades iniciales, en fin, todo esto. ¿En qué medida, o sea, en qué podría poner el acento, en qué podrías, en lo que ha variado el modelo, lo que ha ido variando el modelo hasta llegar a ser lo que Vitoria es hoy, ¿no? Y quería reservar un poquitín de tiempo luego para hablar de la integración de la perspectiva de género en las estrategias urbanas y territoriales del municipio. Pero primero yo creo que sería interesante, ¿no? Esto que te planteaba, ¿no? Sí, y además, bueno, las dos cosas van ligadas, ¿no? En cualquier caso, están saliendo muchísimos temas interesantísimos, ¿no? De cada cosa que van diciendo mis compañeras de diálogo, pues la verdad es que me encantaría poder comentar y aportar desde nuestra experiencia aquí en primera fila, ¿no? Yo suelo decir que las administraciones locales somos la primera fila con el ciudadano y bueno, yo también soy municipalista convencida y creo en el principio de subsidiariedad y creo que después de haber pasado por otras administraciones también cada vez me gusta más la vida local, ¿no? Es intensa, es dura a veces, pero es interesantísima y preciosa. Nosotros, en la evolución que hemos hecho en Vitoria, os decía antes que habíamos partido desde la sostenibilidad y, al fin y al cabo, la sostenibilidad en un principio, cuando se empezó a gestar, incluso a acuñar la palabra, era algo que las administraciones muchas veces no sabían dónde colocar. Entonces, bueno, pues era una cosa transversal que, bueno, a ver quién lo lleva, y a veces lo llevaban los de cooperación al desarrollo en algunos sitios, a veces lo llevaban los de medio ambiente en muchos casos, porque medio ambiente durante mucho tiempo éramos el comodín, cuando, bueno, pues es todo y es nada, y era un poquito la hermana pequeña de las políticas. y ahí se metían estas cosas más transversales. Después llegó el género, después llegó también la preocupación por incorporar en los planes, en las estrategias, etcétera, y también otra política transversal que, bueno, pues que ahí se ha ido ubicándose y que ha ido colocándose cada vez con más importancia, ¿no? Voy a ligar esto con un ejemplo, anécdota, tal vez, por ligar con las cosas que decía Amalia de la importancia de la comunicación, ¿no? Hace ya 20 años, recuerdo una campaña de comunicación que estábamos lanzando sobre reciclaje en el gobierno. Yo en aquella época estaba en el gobierno vasco como directora y bueno, pues hablo del año 2002, 2002, por ahí, unos 20 años. Y entonces, bueno, pues el responsable de la campaña de comunicación se le ocurrió que iba a ser el capitán del Atleti, bueno, pues dando patadas o de alguna manera metiendo en la papelera, en el contenedor de papeles, metiendo como si fuese un gol, ¿no? Con papeles o con una bola hecha con papeles, etcétera, y bueno, para concienciar. Y un poco lo que nos planteaban era en aquella época que, claro, que el fútbol al final pues es un canal para llegar a mucha gente, Amalia, es una forma de llegar a muchísimo público, etcétera, como también lo es ahora. Y bueno, y recuerdo que otra mujer, que era consejera en aquel momento, y yo, pues dijimos, uy, ¿y por qué tiene que ser el capitán del Atleti? ¿Por qué no tiene que ser la capitana del Atleti? Que en aquella época, ahora ya parece como que está mucho más normalizado, ¿no? Pero hace 20 años todavía no. Y bueno, pues al final lo hicimos con la capitana del Atleti, con el capitán, con los dos. Quedó un anuncio precioso, por el cual recibimos algún premio incluso. Y bueno, ligamos ya el tema de perspectiva de género, ligamos también la visibilidad, la visibilización de mujeres en el deporte a primer nivel y todo ello con el reciclaje, ¿no? Entonces, bueno, la verdad es que es súper importante el ir incorporando todas estas cuestiones en nuestras políticas diarias. Ahora mismo estamos con una campaña también muy importante de comunicación que le hemos llamado Energía 100% Ciudadana. Y aquí lo que vamos poniendo son ejemplos a nuestra ciudadanía para que vea modelos de personas, de entidades, de colectivos que están trabajando por una ciudad mejor, por una ciudad más amable, por una ciudad en ese intentar con la ciudadanía y no para la ciudadanía, ¿no? Y bueno, pues tenemos, por ejemplo, referentes, personas que embajadores, les llamamos embajadores del clima o embajadoras del clima, pues por ejemplo una Investigadora en materia de energía, de baterías, de almacenamiento de energía, y cuenta su experiencia como profesional que se dedica a esto y que tiene que ver con el cambio climático, ¿no? O un agricultor o una agricultora que trabaja en ecológico, etcétera. Estamos en ese tipo de cosas en nuestra ciudad. Creemos que iniciamos un camino, como os decía antes, hace muchos años, hace 30 años, que marcó un norte, que a veces suelen decir que es una ciudad que empezó con una vocación muy socialdemócrata, ¿no? Mirando siempre al norte, a los países, poniéndose norte en el norte, un poco en las políticas de los países nórdicos, etcétera, muy sociales, muy de integración de servicios, y por ahí hemos seguido siempre. Entonces, a veces, no, es que Vitoria es una ciudad que no tiene nada grandioso que contar, digamos, ¿no? Pero al final es una ciudad tan equilibrada y que lo que hace es intentar generar ese equilibrio en todas las políticas, incorporando también a la ciudadanía, que bueno, yo creo que es nuestra mejor carta de presentación. Y bueno, pues ahora mismo estamos, como os decía antes, en el planteamiento de rehabilitación de tejidos urbanos, que claro, hay que conocerlos, hay que diagnosticar bien y hay que conocer muy bien tu ciudad y tu ciudadanía para poder proyectar la ciudad y para soñar la ciudad del futuro a 20, 30 años. Y, por ejemplo, en nuestros datos demográficos nos dicen que en esos tejidos más envejecidos, en las zonas más envejecidos arquitectónicamente hablando, quiero decir, pero también coincide que tenemos la población más envejecida, que además en su mayor parte es mujer, es mayor y está sola. Por tanto, cuando hacemos esos análisis, esos diagnósticos, esas fotos de cómo están nuestros tejidos urbanos, pues tenemos que ser muy conscientes de para quiénes estamos diseñando, para quiénes estamos trabajando y potenciar una ciudad de cercanía que permita que las personas puedan seguir habitando sus barrios hasta el final de su vida, ¿no? Gracias, Ana. Bueno, como nos estamos quedando sin tiempo, yo querría preguntarle a Inma, que me ha caído esto, espero que no haya problema. ¿Cuál podría ser la hoja de ruta? Porque así un pouco resume, ¿no?, todo lo que se ha estado hablando por aquí también, resumes, integras, vamos. Para incorporar a la mujer a esa gobernanza pública, participativa, responsable, eficaz y transparente, comprometida contra la corrupción, favorecedora de la inclusión y protectora de los derechos de las personas, con una administración que rinda cuentas en el campo local, ¿no? Que lo que nos habla del objetivo 16, evidentemente. Exactamente, es lo que te iba a decir. Hablas del objetivo 16 de un nuevo modelo de gobernanza. Resumiendo lo que dijimos aquí y lo que venimos diciendo en otras, bueno, en las anteriores charlas de las anteriores compañeras, ¿no? La rendición, o sea, el nuevo modelo de gobernanza. Por no decirlo, no se escucha, no se escucha. No se escucha, perdona. Digo que el nuevo modelo de gobernanza, ¿no? Por resumir un poco, el nuevo modelo de gobernanza es un modelo de gobernanza inclusivo y es un modelo de gobernanza democrático, ¿vale? Con esas dos palabras yo creo que está resumido, es decir, si tienen que estar todos los sectores de la población incorporados a ese modelo de gobernanza, tiene que haber un modelo participativo y abierto a la ciudadanía y, por lo tanto, ahí las asociaciones de mujeres, las redes de participación, las empresas, etcétera, tenemos una oportunidad de extender estos principios de igualdad a toda la sociedad, ¿no? Las entidades, las instituciones más cercanas al ciudadano, como en este caso los poderes locales, deben ser motores de este cambio social, económico, medioambiental y transversal en materia de género. Y claro, a mí, desde este punto de vista, lo que se me plantea es que esto es un cambio institucional y supongo, y Ana me acompañará porque ellos, por lo que yo veo, sí que habéis implantado un modelo de este estilo, ¿no? Y lo tenéis más avanzado quizá que en otras ciudades o pueblos conocidos, ¿no? O del Estado español, ¿no? Yo creo que esto implica también un cambio de las propias instituciones internas, ¿no? Sabemos que el 21% de las personas que están al frente de las alcaldías son mujeres, es decir, mayoritariamente siguen siendo hombres. Por lo tanto, habrá que buscar espacios para que participen más y que estén más en las estrategias, comisiones paritarias de definición de estrategias, comisiones paritarias de aplicación de sus planificaciones. Ahí el problema que se nos plantea es que los técnicos municipales no tenemos formación, no tenemos formación en perspectiva de género, es decir, sabemos que hay guías, que hay publicaciones, que hay gente que está haciendo presupuestos participativos de género, que hay gente que está haciendo informes transversales sobre los objetivos de desarrollo sostenible y que se están haciendo al hilo de los presupuestos del año 2021 por primera vez. Pero tenemos que ser capaces de impregnar una cultura organizativa que expanda hacia adentro y hacia afuera la perspectiva de los impactos de género en todas las políticas públicas, en el que estamos hablando, por supuesto, en el de ciudad, en el de participación, en el de conservación del patrimonio, para que las mujeres tengan acceso también a ese patrimonio cultural que si medimos, y vosotras seguro que lo habéis hecho, si medimos, veremos que participan menos en las aportaciones culturales, en las entradas, etcétera. Y por último, es una metodología que existe, que se puede implantar y que tenemos que hacerlo. ¿Y cómo se puede implantar? Pues desde Sabéis que en la ley de igualdad se ha planteado la transversalidad de género, pero se ha planteado no de una manera imperativa, más que para reglamentos y normativas de cierto carácter a nivel estatal. Luego las comunidades autónomas lo han implantado también, pero en la legislación de régimen local no hay unos instrumentos imperativos, a nivel estatal me refiero, Ana, no hay unos instrumentos imperativos que lo hagan efectivo, ¿vale? Como tampoco lo hay de instrumentos participativos, es decir, se han quedado exclusivamente en la ley de reforma en los mismos instrumentos que había antes, ¿no? Entonces yo creo que ahí lo que tenemos es un reto institucional de hacer nuestra propia normativa, hacer nuestras normativas institucionales, de imponer que nuestras, desde el punto de vista reglamentario nuestro, que nuestras propias políticas que salgan de nuestras instituciones lleven una visión de género, lleven un impacto de género y se planteen desde este punto de vista. Y para eso, por supuesto, las personas que trabajan en igualdad son las que tienen que llevar la pauta porque tienen los conocimientos, pero lo tienen que expandir a toda la organización y tiene que haber formación, talleres, guías a disposición de todas las personas que trabajamos en la administración y de ahí hacia afuera. No sé si un poco sería el resumen de esta parte que quería explicar. Bueno, nos quedan 5 minutos y yo quería abrir para Ana y para Amalia si quieren añadir algo así de final. Ana, no sé. Sí, pues un poco le cojo le sigo la rueda, hay más, si os parece. Y creo que es fundamental, ¿no? También lo ha comentado Amalia, la necesidad de adaptación de las administraciones, yo creo que todas, las locales, por supuesto, a los nuevos retos y sus plantillas. No es fácil. O sea, hay que formar, hay que informar y hay que reorganizar. Y no es fácil. Estamos hablando de que cada vez más tenemos que trabajar de manera transversal y con esa mirada 360 grados prácticamente en todo, ¿no? La sostenibilidad y la igualdad, evidentemente, entran en ese campo de transversalidad y tenemos que abrir el foco y conseguir que las estructuras tan rígidas que tenemos, pues que se puedan adaptar, y esto no es fácil, no es fácil en las administraciones con plantillas ya, bueno, pues que empiezan a estar envejecidas y que además, pues que están como muy, muy ancladas, ¿no? Determinadas funciones. Hay que analizar esas funciones y ver si responden a los nuevos retos que tiene la sociedad, que no tiene nada que ver de cuando se iniciaron las administraciones democráticas. Y luego también comentar, por alguna otra cosa que se ha comentado, el trabajo de los ayuntamientos, también los ayuntamientos pequeños, fundamental, y creo que en redes, creo que el trabajo de las diputaciones, como habéis comentado, sí tienen un rol importante, también los gobiernos autonómicos pueden hacer también ese canal ahí, ¿no? Y luego las redes, nosotros participamos en redes de ciudades, tanto a nivel estatal como a nivel europeo y mundial, Que bueno, nos aportan mucho a nivel técnico y político también, de intercambio, a veces también de lobby hacia directivas europeas, etcétera. Y creo que es importante buscar el sitio de los municipios en esas redes internacionales, que también nos pueden dar visibilidad y ayudarnos a implementar todos estos retos. Gracias. Amalia. Sí, pues mira, yo agarrándome a lo que acaba de decir Ana de las redes de los municipios, yo hago una apuesta por las redes de mujeres, ¿no? Y además redes de mujeres en las administraciones públicas o en el sector público, ¿no? Y aquí estoy barriendo un poco para casa para la asociación, ¿no? Creo que es una... el poder unirnos mujeres que estamos en diferentes administraciones públicas con una misma sensibilidad, con una misma visión y que podamos impulsarnos, porque una mujer sola en una administración, además centrándolo en las administraciones locales más pequeñas, lo tiene complicado. Pero si tiene el apoyo de una red de mujeres más amplias que están en otras administraciones, puede tener ¿no?, ese apoyo, ese impulso para poder poner en marcha iniciativas, para poder poner en marcha todos esos planes, para poner incluso lo que comentaba Inmaculada, la importancia de la formación, ¿no?, también de poder acceder, ¿no?, y desde ahí, desde las asociaciones, bueno, pues con esa idea es con la que nació, ese es el germen y el que hoy continúa, y desde aquí os animo, bueno, pues a todas las mujeres que estáis hoy aquí y que no pertenecéis a la asociación, bueno, pues que sepáis que tenéis aquí una puerta y un espacio para poder, bueno, pues cambiar nuestras administraciones desde dentro de la mano de otras mujeres, ¿no? Gracias. Muchas gracias, Amalia. Bueno, yo creo que ya damos por terminada la mesa. Realmente creo que eso de lo que se hablaba en algún otro momento, que era del poder ejemplarizante de la administración, yo creo que ha quedado muy patente de que hay inmensas posibilidades de desarrollarlo, ¿no? Siempre pensando en la ciudadanía, por supuesto. Entonces, pues bueno, muchas gracias. Siento un poco la presión del tiempo, pero se nos ha venido encima y tenemos que dar paso a la sesión de clausura, que bueno, que hay realmente aportaciones muy interesantes en esta sesión de clausura. Muchas gracias. Bo día de novo. Vamos xa coa mesa de clausura destas xornadas. Axenda 2030 e o papel das mulleres na administración pública, onde penso que as expectativas están cumpridas, con moito, penso que superadas, pero quédanos aínda dúas intervencións importantes e moi significativas antes de que a presidenta proceda ao peche e á clausura destas xornadas. A directora das mesmas, María Xosé, acaba de moderar unha mesa redonda onde se puxeron enriba da mesa cuestións tan importantes e tan fundamentais como a necesidade do liderado, non? Do liderado femenino dentro da administración, e non só que exista, senón que se comunique non para a cidadanía, senón coa cidadanía. Coido que estas cuestións son piares fundamentais xunto con esas cidades 880 das que falaba Ana, e sobre todo estas cuestións coa visión feminina da que falaba Inma tamén. A primeira hora tivemos a oportunidade de estar con tres mulleres con postos de moita representación dentro da administración pública e, sobre todo, cunha visión na que se nos falaba da importancia dos datos, da importancia de facer avaliación, de controlar aquilo que se avalía, de usar unha arma moi potente coa que moitas veces non se conta, que é fundamental, que son os orzamentos e a compra por parte do sector público, cun obxectivo, non? E cun encargo que nos deixaba Ana, que dende a OCDE teñe moi claro que o da mentorización, pero sobre todo esponsorización desas mulleres que son líderes cara a outras mulleres que poden selo e que probablemente non saiban que o son. Polo tanto, quedou ben claro no día de hoxe, tamén o xoves pasado, que a muller ten que ser protagonista na toma de decisións en todos os eidos, social, económico, político, dende todos os puntos de vista. Antes de proceder, como dicía, ao peche oficial desta sesión, temos a sorte de contar hoxe aquí con Consuelo Castro, Chelo Castro, que é abogada xeral do Estado. Un agradecemento, coido que dobre, non? Dobre porque Chelo ten unha axenda moi chea de cousas, pero iso non lle impediu que lle fixera un oco para estar hoxe aquí presencialmente e acompañarnos para dar a súa visión, dende un poder que é o poder xudicial nese eido da abogacía tan importante dentro da administración pública, que neste caso ten mirada feminina, mira en feminino, e Chelo é un dos exemplos das mulleres que poden chegar alá onde se propoñen, é unha referente, sobre todo, é unha muller que pode ser sponsor de outras tantas mulleres que xa temos enganchada nesta rede. Así, polo tanto, Chelo, non che vou roubar máis tempo, agradecendo moitísimo en nome da organización das xornadas e da Deputación de Pontevedra a túa presenza hoxe aquí. Cando queiras tes a palabra. Moitas grazas, María. O agradecemento quero expresalo eu a vos por convocar este foro de debate. Eu penso que todas as ocasións son poucas para analizar, para debater sobre o papel das mulleres no mundo profesional, social, en todos os eidos. Eu querería empezar, se vos parece, probablemente parte destas cousas xa se abordaron ao longo das xornadas, pero dado que imos falar do papel das mulleres en relación coa Axenda 2030, eu querería empezar debollando unhas pinceladas moi básicas, moi someras sobre que é a Axenda 2030. A Axenda 2030 é unha folla de ruta para o desenvolvemento asinada no ano 2015 por todos os estados que integran as Nacións Unidas. Foi negociada entre estados, pero se deu participación no proceso de negociación a moitos outros actores académicos, sociais, mesmo a cidadáns anónimos. As negociacións foron complicadas porque os países en vías de desenvolvemento Querían medidas orientadas a propiciar o desenvolvemento económico, mentres que os estados xa desenvolvidos preferían primar a sustentabilidade e a loita contra o cambio climático. Por exemplo, á hora de debater o Obxectivo de Desenvolvemento Sostible número 7 referente á enerxía, os países máis desenvolvidos defendían o final das axudas ás enerxías máis contaminantes, mentres que os países en vías de desenvolvemento alegaban, aducían que o fin destas axudas suporía para eles un freo ao seu desenvolvemento económico. Bueno, son debates que eu creo que os puidemos ver todos na prensa. O caso é que despois de 2 anos de duras negociacións acadouse un acordo histórico que se conseguiu que fose asinado por todos os estados integrantes das Nacións Unidas. A Axenda 2030 é unha axenda universal. Non é unha axenda só para os países en vías de desenvolvemento, como era o seu precedente dos Obxectivos de Desenvolvemento do Milenio, tamén no ámbito das Nacións Unidas, sino que é unha axenda para todos os países. Involucra, ademais, a toda a comunidade internacional, empezando pola propia ONU e as súas axencias, seguindo polos estados, pero tamén polo sector privado, polas universidades, en fin, pretende involucrar a toda a sociedade, poderes públicos e suxeitos privados. Non vou entrar no seu contido, supoño que xa foi tratado dabondo ao longo destas xornadas, pero sí que quero poñer de manifesto que unha gran cantidade de axentes públicos asumiron xa esta axenda como propia e que tanto a nivel supraestatal da Unión Europea, por exemplo, como a nivel estatal, os obxectivos de desenvolvemento sostible aparecen xa moi ligados á creación, ao deseño, á aprobación e á implementación de políticas públicas. Cada Estado pode definir a súa propia estratexia e no caso de España o último documento que se aprobou foi as Directrices Xerais de Estratexia de Desenvolvemento Sostible 2030 do mes de marzo deste mesmo ano. Bueno, feita esta mínima introdución, polo que vin no programa, ao longo destas xornadas xa se foi examinando o papel das mulleres en relación con distintos obxectivos de desenvolvemento sostible dos que forman parte da Axenda 2030. Falouse dos servizos sociosanitarios relacionados co obxectivo 3, saúde e benestar, da investigación e educación pública, obxectivo 4, educación de calidade, das cidades sostibles, obxectivo 11, cidades e comunidades sostibles, e de igualdade real e liderado das mulleres, obxectivo 5, igualdade de xénero. Agora, nesta mesa de clausura, o que se nos propuxo é reflexionar en xeral sobre o papel das mulleres que estamos na administración pública ante a Axenda 2030 en xeral. Entendo que se trata de reflexionar un pouco sobre como podemos contribuir as mulleres, en concreto as que estamos nas administracións públicas, á consecución dos obxectivos de desenvolvemento sostible definidos na Axenda 2030. Bueno, pois, a priori, en principio, a resposta debería ser, pois podemos contribuir igual ca os homes, e o noso papel debería ser o mesmo que o dos homes, posto que, como dixen antes, se trata dunha axenda universal, de todos e para todos. E isto sería así se as mulleres tivésemos un nivel de participación nos ámbitos profesional, social e político igual ao dos homes. Dito doutro xeito, o papel das mulleres no cumprimento da Axenda 2030 será proporcional ao seu papel nos ámbitos político, social e profesional. Moi particularmente, estará en función da nosa representación nas estruturas de toma de decisións, da nosa presenza en postos directivos e en postos de decisión. Bueno, pois, efectivamente, a min gustaríame empezar por salientar que según o informe global de fenda de xénero do ano 2018 do Foro Económico Mundial, a representación das mulleres nas estruturas de toma de decisión é unha das catro grandes áreas nas que se manifestan os desequilibrios entre homes e mulleres. Xunto co capítulo dos salarios, o acceso ao mercado laboral e o acceso a postos de alta cualificación profesional, xunto co nivel de educación, esto quizáis aplicable máis a países menos desenvolvidos, e xunto coa saúde e as expectativas de supervivencia. Cal é, pois, o papel ou a presenza das mulleres nestes ámbitos de dirección de toma de decisións? Bueno, pois o primeiro que hai que dicir é que hai unha diferencia importante entre os sectores público e privado. Utilizando os datos dispoñibles ao mes de xullo de 2020, no sector público hai un 57% de mulleres nas administracións públicas e, polo que respecta aos altos cargos, un 43% dos altos cargos da Administración Xeral do Estado, descoñezo os datos, a verdade, de outras administracións, o 43% no 2020 estaba xa ocupado por mulleres. Neste punto, houbo unha aceleración importante nos últimos anos. Deste xeito comprobamos que no ano 2015 a presenza das mulleres nos altos cargos da administración era do 29% e no ano 2020, 4 anos despois, esta presenza subiu 14 puntos ata chegar, como dixen, ao 43%. No sector privado, polo contrario, exporei 4 datos simplemente. Mulleres conselleiras nas empresas do IBEX, o 23%. Mulleres que ocupen postos de alta dirección en empresas do IBE, 14%. Mulleres directoras e xerentes sobre total de mulleres ocupadas, 2,8% fronte ao 5% dos homes. E, ademais, a fenda salarial no sector privado é 5 veces superior á do sector público. Isto non significa que a administración estea nunha situación de igualdade. Polo contrario, non podemos ignorar que na administración pública segue a haber segregación vertical e horizontal entre homes e mulleres. Vertical porque os postos con maior nivel retributivo corresponden aos homes e igualmente os postos cun nivel administrativo máis alto están ocupados por home, e horizontal porque hai claramente tamén dentro da administración sectores feminizados, a sanidade, a educación, os servizos sociais, e sectores masculinizados, forzas e corpos de seguridade do Estado, postos de índole técnica. Polo tanto, a administración está mellor que o sector privado, bastante mellor, pero isto non significa que a posición sexa de igualdade. Cales son os grandes atrancos que ten a incorporación das mulleres ás estruturas de toma de decisións, a estes ámbitos directivos aos que nos referíamos? Bueno, pois hai dous atrancos que se designan cuns nomes bastante gráficos, que son, por un lado, o chan pegañento e, por outro lado, o teito de cristal. É dicir, as mulleres temos, por un lado, un chan que nos está atraendo cara abaixo e un teito que nos está impedindo prosperar por arriba. O chan pegañento basicamente consiste na doble xornada laboral e doméstica que temos as mulleres. As mulleres dedican moitísimo máis tempo que os homes, isto é unha evidencia, ao cuidado dos fillos e familiares e as tarefas domésticas. Cal é a consecuencia? Pois a consecuencia, índonos aos datos, que sempre son moi reveladores, é que entre os traballadores que piden unha xornada reducida, o 83% son mulleres e o 17% son homes. E entre os traballadores que piden unha excedencia para cuidados familiares, o 90% son mulleres e o 10% son homes. Datos ben reveladores. No que se refire ao teito de cristal, remítome ao que remato de expoñer respecto das cifras das mulleres que ocupan postos directivos, postos de toma de decisións. Este teito de cristal, bueno, ten moitísimos factores causantes, pero a min gustaríame destacar moi brevemente os sesgos inconscientes de xénero. Nunca me canso de repetir neste tipo de foros que son unha das grandes batallas que hai que dar. A segregación vocacional, É dicir, os distintos parámetros de socialización aos que se someten homes e mulleres desde a infancia, que xa van orientando a uns e outros cara a sectores profesionais e, por suposto, a roles sociais diferentes, e a penalización da maternidade. Estes son os atrancos expostos dunha maneira hiperresumida, obviamente, porque isto é unha intervención breve de clausura. Cales son as solucións? Bueno, pois as solucións eu creo que son as políticas de igualdade, sen ningunha dúbida. Son absolutamente necesarias e dan resultado. Nas políticas de igualdade produciuse unha evolución histórica. Comezaron con políticas antidiscriminación, é dicir, medidas para previr, para evitar a discriminación das mulleres respecto dos homes. Nos anos 80 e 90 transformáronse ou ás políticas antidiscriminación se lles engadiron accións positivas encamiñadas a compensar a situación real de desigualdade, entre elas a ben coñecida da discriminación positiva. E a día de hoxe xa temos un novo enfoque, o que se fixo alusión hai un momento, o que se chaman as políticas mainstreaming, consistentes en que as políticas de igualdade hai que levalas ás políticas xerais. Non temos que centrarnos tanto en políticas específicas encamiñadas ao papel, a posición da muller, senón que temos que conseguir que as cuestións de igualdade afecten ou inflúan transversalmente en todas as políticas xerais. E hoxe, con esto xa vou rematando, hoxe podemos dicir que hai un paso moi importante que dar, que é o tránsito do concepto de conciliación ao concepto de corresponsabilidade. É dicir, substituir un pouco o enfoque da conciliación da vida persoal e familiar das mulleres polo concepto de corresponsabilidade. Que diferencias hai entre estes dous enfoques? As políticas de conciliación parece que tiñan por obxecto permitir ás mulleres compatibilizar as súas responsabilidades domésticas e familiares coas súas responsabilidades laborais e profesionais. As políticas de corresponsabilidade teñen por obxecto non permitir ás mulleres que concilien, senón reequilibrar o reparto de dereitos e responsabilidades domésticas e familiares por un lado, profesionais e laborais polo outro, entre homes e mulleres e poñelas ao mesmo nivel. Só así se conseguirá un modelo de sociedade realmente igualitario. A corresponsabilidade é un dos principios rectores da normativa da Unión Europea hoxe en día é un elemento fundamental da estratexia europea para o emprego. Para quen teña interese en afondar un pouco neste tipo de cuestións, hai exemplos superinteresantes en distintos estados da Unión Europea de políticas encamiñadas a conseguir a corresponsabilidade. Tanto medidas de fomento como medidas tendentes a obter unha meirande flexibilidade no traballo, tanto temporal como de lugar, e a garantir a desconexión digital. Finalizo xa dicindo que a corresponsabilidade exixe que a conciliación non sexa cousa de mulleres, senón conciliación para todos, para homes e para mulleres. A conciliación é fundamental para todos porque os homes tamén teñen dereito a gozar da súa vida privada, da súa vida persoal, da súa vida familiar. Esta necesidade de conciliación para todos exixe, na miña opinión, desde o meu punto de vista, novos estilos de dirección enfocados a sistemas de traballo máis flexibles que permitan conciliar, que permitan aunar os intereses e as necesidades das empresas cos intereses e as necesidades dos traballadores. Hoxe en día, os avances tecnolóxicos permítennos explorar novas vías, novos vieiros tendentes a conseguir esta flexibilización do mercado profesional que permita compatibilizalo en maior medida coa vida persoal. Todo esto nos interpela a todos, a homes e a mulleres, pero eu creo que as mulleres deberíamos como directamente interesadas, deberíamos centrar en boa medida as nosas enerxías en explorar este tipo de camiños que son o futuro. As persoas que ocupedes ou que ocupemos postos de responsabilidade, que podamos influir na toma de decisións, eu creo que deberíamos estar moi involucradas e moi interesadas en que a sociedade e tamén a administración pública se encamiñe nesta dirección. Bueno, non quero roubar máis tempo porque esta é unha sesión de clausura, pero creo que esta é unha mensaxe importante que se pode transmitir como broche final destas xornadas. Moitas grazas. Moitas grazas, Consuelo. Coido que é fundamental este concepto que introduces de corresponsabilidade e non tanto de conciliación, que é unha palabra máis do pasado e temos que mirar cara adiante sendo conscientes, non, da necesidade da corresponsabilidade e tamén doutra palabra que saíu ao longo de todas as xornadas, que é transversalidade. A transversalidade do ODS número 5 coido que quedou patente ao longo destes dous días de xornada. É unha das grandes defensoras desa transversalidade, sobre todo da necesidade de que o ODS número 5 sexa o piar fundamental de todos os demais, é precisamente dona María Teresa Fernández de la Vega, que é presidenta do Consello de Estado e que temos a sorte tamén de que hoxe nos acompañe polo tanto, o noso agradecemento para ela, cando queira é o seu turno. Querida presidenta, querida Carmela, abogada general del Estado, queridas amigas y amigos, quisiera agradeceros de todo corazón la invitación a participar en esta mesa de clausura sobre el papel de las mujeres en la administración pública ante la Agenda 2030. Se trata de tres conceptos que me apasionan y que, la verdad, han forjado todo mi activismo social, así como mi compromiso personal y político. La defensa de los derechos de las mujeres, la gestión de lo público, que incluye bienes públicos globales e irrenunciables como la salud, la educación, el medio ambiente, y además, en el nuevo marco de la Agenda 2030 y sus objetivos de desarrollo sostenibles, me parece adecuado y operativo que en esta jornada se haya estado trabajando en cuatro mesas sectoriales. Cuatro mesas sectoriales sobre el papel de las mujeres para contribuir a alcanzar algunos ODS concretos en los servicios sociosanitarios, por ejemplo, el ODS 3 y 8, en la investigación y en la educación pública, el ODS 4 y 16, entre otros. Sin embargo, siempre digo, y lo creo profundamente, que el más importante de los ODS es el 5, lograr la igualdad entre los géneros y empoderar a todas las mujeres y las niñas. El día que seamos capaces de asegurar la participación plena y efectiva de las mujeres y la igualdad de oportunidades de liderazgo a todos los niveles de decisión en la vida política, económica y pública, el día que las mujeres estemos en las mesas de negociación para la solución de conflictos y en los procesos de reconstrucción, ya habremos alcanzado el ODS 16, que es el de promover sociedades justas, pacíficas e inclusivas. Y esto es solo un ejemplo, porque sabemos que la Agenda 2030 es una agenda transversal, cuyos 17 Objetivos de Desarrollo Sostenible están interrelacionados. Es cierto, y el denominador común a todos ellos es la participación real, efectiva e igualitaria de las mujeres en todos los sectores de la vida política, económica y social, en todas las administraciones, desde la General del Estado a la administración local, desde la administración de la justicia hasta la gobernanza de las instituciones responsables de mitigar precisamente el impacto del cambio climático. En las comunidades, además, las mujeres somos las guardianas de la biodiversidad y este amor a la tierra, al planeta, lo llevamos dentro, lo llevamos en nuestro ADN, Cuando se nos dan opciones de ejercer el liderazgo, lo hacemos con todas las consecuencias. Y ahí tenemos ya el ODS 13, que es una acción por el clima que refleje planificación y gestión eficaces. Gestión eficaces, cercana a los intereses de los ciudadanos. Y está claro que sin la implicación de todos los sectores de la Administración General del Estado, pero también de los entes locales y de sus funcionarios, es absolutamente imposible la implementación de la Agenda 2030 y los Objetivos de Desarrollo Sostenible. Porque se necesita reforzar una nueva articulación multinivel que vaya más allá de la lógica de la descentralización, que contempla en definitiva solo un reparto de competencias. Y la Agenda 2030, por el contrario, nos implica a todos, también a los ciudadanos y a la sociedad civil. Y desde luego nos implica y nos atañe a las mujeres. Y mi propuesta, mi apuesta en este como en otros tantos temas, conlleva una actitud, sí, una posición, una actitud profunda de reforma intelectual y moral que fortalezca la mejor parte de nosotros mismos y que se asiente en la cultura de los valores, en la cultura de los valores de los cuidados que hemos desarrollado los movimientos feministas bajo la subcultura del patriarcado. Valores que son inspiradores en algunas propuestas de contención planteadas en ellos orígenes del movimiento ecologista y ecofeminista, que promueven a su vez otros valores como los valores de la comprensión, la solidaridad y la ayuda mutua tan necesario en nuestras sociedades. Porque hoy no necesitamos acumular, necesitamos construir movimiento social. Y esto no se hace sin las mujeres. Necesitamos riqueza en tiempo y en vínculos sociales. Y necesitamos dar un nuevo sentido a la vida buena, una vida con dignidad humana, tratando bien a la tierra y reconciliando naturaleza y cultura. Y esto, creedme, es lo que mejor sabemos hacer las mujeres. Así que pongámonos, mujeres gallegas, mujeres de Pontevedra, a trabajar la imaginación, que la tenéis y grande. Y quiero aprovechar para felicitar a la Diputación de Pontevedra, a su presidenta, no solo por haberse implicado de manera proactiva en la implementación de la Agenda 2030, sino también y sobre todo por haber efectuado un estudio diagnosis que analizó los programas, los planes y los proyectos llevados a cabo por la Diputación de Pontevedra en los últimos años. Y el resultado es muy positivo, el 91% con el firme compromiso de llegar hasta el 100% en 2030. Querida presidenta, como me consta que te has centrado en el quinto objetivo, el de la igualdad de género, no dudo de que conseguirás llegar al 100% de la implementación. Y la verdad es que las políticas de la Diputación de Pontevedra en el marco de la Agenda 2030 nos dan un gran soplo de esperanza cuando el último informe sobre la brecha de género del World Economic Forum desvela que si se mantiene el ritmo actual se van a necesitar a nivel global 135 años para cerrar la brecha de género. Y eso supone una regresión desde el último informe debido a la pandemia que nos ha afectado de manera desproporcionada a las mujeres. Queridas amigas, no dudo de que unidas todas, cada una desde nuestras posiciones y responsabilidades, seremos capaces de contrarrestar esta tendencia negativa, aprovechando el marco claro e inclusivo que es la Agenda 2030. Así que enhorabuena de nuevo y un fuerte abrazo para todas, que espero poder daros pronto personalmente, porque esto del COVID lo vamos a superar pronto, espero. Un abrazo grande. Valores. Coido que esa frase engadímola tamén, non, a esa riqueza que adquirimos durante estas dúas xornadas nas que confluíron moitas das nosas poñentes, pero que coido que gañamos un avance importante en todo isto que agora María Teresa Fernández de la Vega apuntaba. Pero, como non, antes de pechar definitivamente as xornadas, ten a palabra a presidenta da Deputación, Carmela Silva, cando queiras. Bueno, a verdade é que hai días que quedan marcados na vida, non? Cada día é unha nova experiencia vital que eu sempre intento mirar con unha mirada lila e optimista, porque o pesimismo é aquelo que te fai que estés queixándote pero non te movas. Eu creo que hai que moverse pa cambiar, e a mirada lila é fundamental para construir ese mundo diferente que busca que as mulleres e os homes e as mulleres poidamos vivir en espacios de dignidade donde todas e todos sexamos iguais, baixo os parámetros da xustiza social e da construción e mantemento dun planeta donde as nosas fillas, fillos, netas e netos poidan seguir vivindo. E estes dous días, o 22 e o 29 de abril, van a quedar profundamente marcados na miña vida. E o digo en serio. Hasta o digo con emoción. Bueno, a min escoitar a María Teresa Fernández de la Vega emocióname sempre, non? Unha das miñas grandes referentes. E outra das miñas grandes referentes é miña nai, que morreu en novembro de 2019. Me vou a emocionar. Pero bueno, tamén creo que forma parte, non? Dunha forma de estar no mundo. Eu non son capaz de concebir unha administración pública sin emocións, non? Cando era unha nena, enfadábame moitísimo con miña nai e parecía unha pesada, porque eu aprendín dúas palabras, como aprenden todos os nenos cando comenzan a falar, mamá e papá. E a seguinte foi gracias, porque a miña nai estaba todos os días, cada cousa que acontecía dicíndome, dade as gracias, dade as gracias, dade as gracias, non diches as gracias. E eu, e meu irmán e miña irmán dicíamos, que pesada esta muller, es que damos gracias por todo damos gracias porque nos saúdan, damos gracias por calquera agasallo por pequeno que sexa, damos gracias por calquera palabra amable que nos digan. E con tempo, eu aprendín que o que miña nai nos estaba ensinando era que no mundo temos que ter unha posición de relación humana e de agradecemento a todo aquilo que nos aporta o resto dos seres humanos, que é tan propio das nosas avoas e das nosas nais. Aquelas avoas e aquelas nais que naceron en tempos insoportables para ser muller, onde non tiña ningún dereito. Por certo, esas avoas e esas nais que nos impulsaron a ir á universidade, porque eran tan conscientes que nos tiñamos que formar para ser capaces de ocupar os espacios que elas tiveran negado. Non soamente o espacio público, que dende logo o decía moi ben Inma, sino tamén dentro do espacio privado éramos as facedoras de todo, pero incluso os recursos económicos eran eles que non facían nada no privado, nin tomaban ningunha decisión os que tiñan o poder económico tamén no privado, non? Eu recordo a miña nai con 89 anos, 90, 91 e 92, porque morreu aos 93, indo ás manifestacións do 8M. Porque miña nai, igual que tantas nais e que tantas avoas, aprenderon que había un mundo mellor, onde as mulleres ocupaban o seu espacio e sentíase tan felices de poder vivir aquel cambio de que elas tamén tiveron moito que aportar. E diredes, porque a presidenta se nos pon así de emocional, non? Na clausura, porque vos quero dar as gracias. Quero dar as gracias a todas e a cada unha das mulleres que participaron nestas xornadas. Aportaron coñecemento, ideas, reflexións, análisis, datos, visibilización, empoderamento e moitas propostas, interesantísimas propostas para cambiar o mundo no que nós as mulleres vivimos, pero para cambiar o mundo onde toda a humanidade vive. E, polo tanto, foi tanto aprendizaxe, foi tanto o nivel destas xornadas que eu teño que dar as gracias. Dar as gracias a María Xosé Rodríguez Galdo, a María Cadaval, a Águeda Gómez, a África González, a Tatiana López del Río, a Ana Concheiro, a Capitolina Díaz, a Elena Ribó, a Elena Vázquez. A Ana José Varela González, a Concepción Campos Acuña, a Margarita Parajó Calvo, a Ana Otegui Bastarrica, a Amalia López Acera, a Inmaculada Viñal Carregal, e moi particularmente a Consuelo Castro Rey, abogada xeral do Estado. Que importante é que nun espacio tan importante como a Abogacía Xeral do Estado haya mulleres que teñan esta perspectiva tan potente de xénero. Miles de gracias por estar aquí. Miles, miles de gracias. E, dende logo, a ministra de Transición Ecolóxica, que ten nas súas mans un poderoso ministerio que ten tanto que transformar e que o faga unha muller, pois eso significa que vai a estar a mirada de máis da metade da poboación nesa transformación. E a Teresa Fernández da Vega, que eu teño moitas fotos na miña casa de a miña nai, das miñas avoas, da miña familia, e teño unha de Teresa Fernández da Vega. O sea, porque para min, cada vez que a miro digo, Carmela, que ela loitou moito, pasou moi mal, así que non te rindas, que imos a seguir nesta loita, a máis fermosa que existe, porque é a única que de verdad pode transformar o planeta e transformar o mundo. E quero dar as gracias, sí, porque estas mulleres se enfrentan a moitas dificultades e as asumen para transformar o de todas e todos. A administración pública é sinónimo de ben común. E dende a administración pública, con mulleres loitando cada día, se pode transformar o mundo. E por eso, a mí me parece que gracias é unha palabra maravillosa. Decía Consuelo algo, para poñer unha anécdota, que é fundamental. Eu estou farta da palabra conciliación. Porque claro, con palabra conciliación serviu para duplicar as tarefas das mulleres. Ah, estupendo. Pois claro que queremos ter unha posición profesional e laboral e queremos ocupar lugares de decisión. Pero, oiga, non nos sigan vostedes poñendo baixo a nosa mochila que pesa moito todo o que ten que ver cos cuidados, eh? Porque é insoportable, porque non somos supermulleres nin queremos ser supermulleres queremos ser mulleres con dereitos, con todos os dereitos. Eu, por exemplo, estou traballando ahora en implementar o teletraballo. E xa lle teño dito a todas as persoas que van a participar na aprobación do teletraballo que nin se lles ocurra falarme de conciliación cando falemos de teletraballo. Que non vayan a creer que van a meter as mulleres na casa porque o teletraballo vai a significar que imos estar facendo a nosa tarefa laboral e ao mesmo tempo vamos a estar coidando na casa. Non, non, eh? O teletraballo vai a ser corresponsabilidade e hai que ter medidores. A ver si nos vamos a ir todas pa casa, facernos invisibles e estar diante do ordenador facendo o noso traballo e coidando ao mesmo tempo. Eso é intolerable. Así que eu coincido plenamente. Corresponsabilidade. Os cuidados son unha parte fundamental da vida e, polo tanto, temos que participar o 50% mulleres e o 50% homes. E, por último, dou as gracias, pero tamén digo, boto as mans á cabeza, porque digo, claro, nestas xornadas se teñen plantexado tantas cuestións que temos que implementar as administracións públicas para transformar de verdad o mundo no que vivimos, que eu teño como 10 folios de tarefas a facer, porque sí que facemos un enorme esforzo por ter unha mirada transformadora, unha mirada de administración que cambia o mundo para mellorar a vida da xente, particularmente das que viven peor, que somos nós as mulleres. Pero claro, son consciente de que faltan moitísimas cousas por facer. E eu, a medida que iba escoitando a cada unha das poñentes, iba escribindo no WhatsApp que teño co meu equipo, dicindo: hai que meternos en TikTok, hai que meternos nesta outra red onde hai mulleres e non estamos. Hai que ter en conta que a corresponsabilidade ten que ser un eixo fundamental. Temos que apoiar os pequenos concellos para que poidan ter vías de comunicación. Temos que facer que todo o que fagamos teña unha mirada transversal. Temos que facer formación particular para o conxunto de as funcionarias e funcionarios con esa perspectiva transversal de xénero. Temos que poñer en marcha moitas iniciativas e dedicar moitos recursos para transformar os espacios. públicos e tamén integrar a mirada das mulleres. A verdad que na Deputación de Pontevedra o facemos moito porque creemos moito no espacio público e temos unha idea de transformar a provincia, non? Desa recuperación do ben común, do que é de todas e todos. Pero claro, 10 folios de deberes é algo que, home, vos dou moitas gracias de corazón, como miña nai me ensinou, pero tamén é que me deixades moitísimo traballo a realizar, pero apasionante, apasionante. Así que, de verdade, miles, miles, miles de gracias. Vou a facer un anuncio e outro anuncio o vai a facer María, porque claro, non vamos a acabar unhas xornadas sin facer anuncios. O sea, as mulleres temos que anunciar cousas que imos seguir facendo. Tan pronto finalice o confinamento, nós temos unha escola, a Escola de Igualdade María Viñals, eu hoxe traio unha mascarilla que ten o rostro de María Viñals, que era unha muller que a finais do século XIX era unha muller feminista cultísima, potentísima, progresista, con unha enorme idea de cambiar o mundo no que vivía para facelo máis xusto, que ademais pon a muller do porvir, que ela falaba nos libros que escribía, non? María Viñals dá nome á Escola de Igualdade de María Viñals nós temos o centro desta escola no Castelo de Soutomayor. Tan pronto se poida, imos a voltar a facer as xornadas de forma presencial naquel espacio maravilloso que, además, provoca optimismo, porque é tan maravilloso o lugar que fai que digas que sí, que podemos cambiar todo. Como non vamos a poder cambiar? Pois claro que podemos cambiar. Hai que ter vontade de cambio. Eu que vou a propoñer facer un gran congreso dende o público, con mirada de muller, onde participen moi particularmente as mulleres do eido local. Non hai moitas alcaldesas, tristemente, pero as hai e moi potentes, están facendo cousas moi grandes, e logo mulleres tanto da Administración Xeral do Estado como das autonómicas, como a universidade. O coñecemento é fundamental implementalo para poder facer propostas intelixentes, e imos facer un gran congreso porque eu creo que temos que ocupar o espacio público, poñernos de pé e ocupar o centro. E vou a rematar facendo unha cosa, me vou a poñer de pé, pero non para poñerme de pé e ocupar o centro, que eso é algo, senón porque quero ir a agradecer persoalmente á equipa de Igualdade e á deputada de Igualdade todo o que fixeron nestas xornadas. Eu estou aquí sentada porque son a presidenta, teño o privilexio de poder contar o que facemos, pero son esas mulleres as que fan posible que esta deputación sexa unha referencia. Así que, se non vos importa, me vou a levantar e as vou a agradecer persoalmente o traballo. Moitas gracias. Moitas gracias. Muchas gracias. Ben, moitas grazas, presidenta. Agora sí que rematamos. Rematamos, déixeme que o faga no nome da directora destas xornadas, María Xosé Rodríguez Galdo, de mí mesma como directora da Cátedra Iberoamericana da Universidade de Santiago de Compostela, porque os datos falan, Carmela, pero nós encargámonos de que se vexan as mulleres que forman parte desta administración pública que é fundamental para o cumprimento dos ODS, como vimos. E como non queremos que todo o que aprendimos aquí na xornada de hoxe, máis a semana pasada, non queremos que isto sexa algo efímero que quede por aí na nube, a Deputación de Pontevedra, unha vez máis, comprometida con temas de igualdade, pero con este tema específico dun xeito particular, anuncio que en breve sairá unha publicación, un libro no que se recollan as aportacións que todas estas mulleres ás que antes se refería a presidenta da Deputación deixen por escrito, quede aí e servan como referentes desas nenas que precisan empoderarse, desas mulleres que non creen que poden, pero que efectivamente sí poden, e sobre todo véndose reflectida nesas imaxes de mulleres empoderadas e poderosas que tivemos a sorte de ter aquí de xeito presencial ou de xeito virtual, en calquera caso connosco, en esta loita por un dereito que é fundamental. Polo tanto, grazas unha vez máis á Deputación de Pontevedra, grazas unha vez máis á súa presidenta, grazas unha vez máis a toda a súa equipa, Victoria, Lucía, Ana, Belén, a todos os que aportastedes tanto traballo que está detrás, non, de que isto poida ser unha realidade. E, como non, grazas tamén ás dúas intérpretes de signos que durante as dúas xornadas estiveron transmitindo para todas e para todos dun xeito incluinte o que aquí se dixo, as reflexións que aquí se fixeron e, polo tanto, un agradecemento especial tamén a elas. Sen máis, emprazos á próxima xornada, emprazos a que estean pendentes da páxina web e de todas esas canles de comunicación que ten a Deputación de Pontevedra nas redes sociais e tamén a Cátedra Iberoamericana da Universidade de Santiago para seguir, para facer un seguimento non só de todas as actividades, sino de todas estas mulleres e, como lles dicía, desa publicación da que en breve daremos conta. Grazas e ata a próxima.